Boas tardes a todos e a todas. Imos dar comenzo a este pleno ordinario da Corporación Municipal, pero facemos primeiro un minuto de silencio. Comezamos entón con a primeiro punto da orde do día, que a aprobación se procede da acta correspondente á sesión ordinaria celebrada o 25 de novembro. Alguna... Sí. Ben, boa tarde a todas e a todos. Nos de manera queremos facer observacións a esta acta que se trae aquí porque, bueno, pues consideramos que a veciñanza de Pontareas merece respecto, merece rigor e merece transparencia por parte desta corporación. Representamos os veciños e as veciñas e debémonos a elas, non? As actas plenarias teñen carácter de documento público e función probatoria, polo que deben reflectir con absoluta fidelidade o desenvolvemento real da sesión e máis cando, bueno, pues non se está desenvolvendo co sistema de videoacta habitual, non? Non é admisible que se faga constar nelas que determinados asuntos non foron tratados por falta de tempo, cando tal afirmación non se axusta á realidade, é rotundamente falsa. Manter esta redacción que se trae hoxe a este pleno vulnera os principios de veracidade e seguridade xurídica que deben rexer a actuación das administracións públicas e por este motivo nos entendemos que non se debe aprobar un acta que incorpora feitos inexactos nin avalar un documento público que non se corresponde co sucedido no pleno. Aprobar este documento é mentir nun documento público. Compre lembrar que o pleno remata legalmente ás 12 da noite. De terse alcanzado esa hora, poderíamos dicir, efectivamente, que non dera tempo e que non se trataba algún asunto por falta de tempo, pero non foi así. A realidade foi, lembrarano moitas das aquí presentes, que tras querer fuxir do conflicto do SAF e atrincheirarse no despacho da alcaldía, a alcaldesa decidiu continuar a sesión a porta pechada, impedindo a normal participación e unha vez que considerou aprobadas as súas propostas, suspendeu definitivamente o pleno de maneira unilateral. Polo tanto, non é certo que os asuntos non se tratasen por falta de tempo. Cabe preguntarse a que hora se suspendeu o pleno. Foi moito antes das 12 da noite, pero ese dato, que é relevante, non figura tampouco na acta. Nin a acta recolle que os concelleiros desta bancada non se lles comunicou que se reanudaba o pleno a porta pechada. Simplemente se menciona que en determinado momento nós, como membros da corporación, accedemos ao despacho da alcaldía. Non se recollen tampouco os feitos sucedidos nin determinadas expresións manifestadas. Resúmese coa seguinte frase que leo literalmente. Os membros do órgano plenario interveñen de forma desordenada e solapada e constantemente fan alusións ao asunto do SAF. Certo. Recóllese que un concelleiro da oposición inicia un vídeo, pero non se recolle, por exemplo, pois que un concelleiro do goberno se abalanzou sobre a porta ou que un concelleiro se encarou a outro. Insistimos, esta acta non se corresponde co sucedido e aclaramos,
Isto non o achacamos a funcionaria habilitada, non o achacamos, por suposto, que en ningún caso a funcionaria habilitada. É responsabilidade da presidencia do Pleno que provocou esta situación e somete a aprobación un documento plenario que non reflicte a confidelidade do desenvolvemento real da sesión e, polo tanto, nós o que propomos en DBNG é que se retire desta sesión, que se corrixa e que se someta a aprobación na vindeira sesión, como se ten feito noutras ocasións. E aproveitamos para instar tamén ao Goberno do PP a que deixen de lado a confrontación, que abandonen esa estrategia de crispación, que saian desa lameira na que queren converter a política e que teñan máis respecto pola xente, porque as veciñas é a quen nos debemos como corporación municipal. Gracias. Alguna intervención máis? Bueno, pois coincidimos co que acaba de manifestar o concelleiro do BNG e solicitamos, polo tanto, a súa retirada e que a acta sexa o máis fiel posible ao acontecido na sesión plenaria. Gracias. Moitas gracias. Boa tarde. Simplemente indicar dúas cuestións. En relación ao que comenta o concelleiro que aparece reflectido na acta de falta de tempo, por suposto ten toda a razón. É unha cuestión informática, o programa está así preconfigurado, pero por suposto eso se pode borrar porque é verdade que é así. É simplemente que o programa, a hora de indicar que pasou con eses puntos e por que non se debateron, existen tres opcións e ninguna encaixaba no acontecido. En relación, por suposto, ás intervencións, pois obviamente tamén ten toda a razón, non obstante, obviamente, pois o que se recolle que non se guardou a debida orde porque é imposible humanamente reflectir nun acta todo o que aconteceu cando non se garda a orde preestablecida no debate, como ben saben, cos debidos turnos, coas correspondentes intervencións por cada un dos voceiros. Bueno, moitas gracias. Recollemos o que nos indica a secretaria. Pasamos á votación da retirada do orde do día. Votos a favor da retirada. Votos en contra. Pasamos á aprobación da acta. Votos a favor. Votos en contra. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o expediente de aprobación se procede do Plan Municipal da Infancia e da Adolescencia do Concello de Ponteareas con vixencia para o período 26-29. Ten a palabra. Moitas grazas, alcaldesa. O 24 de novembro do 2025, UNICEF España aprobou a solicitude do Concello de Ponteareas para renovar o seu compromiso como cidade amiga da infancia para o período 2026-2029. Recoñecendo así o traballo realizado polo municipio e a súa vontade de continuar avanzando na implantación de políticas locais alineadas coa Convención sobre os Dereitos do Neno. Como instrumento clave para dar cumprimento a este compromiso, elaborouse o Plan Municipal da Infancia e Adolescencia de Ponteareas, froito de traballo coordinado entre as distintas áreas municipais, agentes sociais e educativos, contando co apoio especializado e informando os grupos da oposición. E como parte fundamental deste proxecto foi o Grupo de Participación Juvenil Mentes Novas, que dende o Goberno damos as gracias polo traballo realizado durante estes anos e por todas as propostas que ten o Goberno. Proxectos urbanísticos como a nova escola infantil, a nova ludoteca, a nova biblioteca, a instauración da aula 24 horas na biblioteca actual, o novo centro de saúde, a creación de novas instalacións deportivas como o Estadio de San Mateo, proxectos de empregabilidade como a Xuventude Mentoring, cunha taxa de inserción moi alta, o Obradoiro de Emprego Juvenil, onde 16 mozos e mozas obtiveron unha titulación e beneficiáronse dunha subvención de casi €500.000. A gran variedade de actividades culturais, onde, por exemplo, o Bailotea situouse como unha referencia provincial dos festivais juvenis. O programa Talento Sobe, que xa van 2 edicións, onde xa pasaron preto de 900 participantes, e que foi galardonado como proxecto juvenil do ano pola Diputación de Pontevedra. A vista do anterior, e considerando que o documento foi elaborado conforme a normativa vixente e as necesidades reais do municipio, considérase procedente a súa aprobación polo Pleno da Corporación dos seguintes puntos. Primeiro, aprobar o Plan Municipal da Infancia e Adolescencia de Ponteareas, con vixencia para o período 2026-2029, nos termos recollidos no documento que consta no expediente.
Segundo, comprometer as distintas áreas municipais implicadas á execución, desenvolvemento e seguimento das medidas incluídas no plan, de acordo cos seus respectivos ámbitos de competencia. Terceiro, establecer os mecanismos de seguimento e avaliación previstos no plan, garantindo a participación infantil e adolescente nos procesos de avaliación e mellora continua. E cuarto, dar traslado ao presente acordo ás áreas municipais implicadas e proceder á súa publicación e difusión para coñecemento da cidadanía. Antes de dar paso aos grupos da oposición, gustaríame dar paso de voz ao grupo de participación Mentes Novas, UNIS, que está aquí representado por Juan, o seu compañeiro. Tenemos a palabra. Mentes Novas queremos comenzar agradecendo o traballo realizado ata agora no cambio de participación infantil e adolescente e facendo un pequeno resumo de quenes somos e onde vimos. Mentes Novas nace no ano 2021, tras varios anos traballando institucional nos que non se realizaban plenos de infancia e se levaban a cabo os primeiros planos de infancia. Ao longo do noso percorrido traballamos en diferentes propostas para mellorar as vidas e a vida dos seus habitantes, sempre con perspectiva de infancia e de futuro. Tamén participamos en diferentes organismos nos que puidemos alzar a nosa voz moito máis alá do que é unha institución local, chegando incluso a que as nosas ideas fosen escoitadas nos congresos de deputados. Actualmente contamos cun número baixo de membros, pero moi comprometidos coa causa. A nosa labor sigue sendo as de mellorar Ponteareas e defender os dereitos da infancia alá onde nos sexa posible. Por iso reiteramos o noso agradecemento a todas aquelas persoas que nos apoian e nos defenderon neste arduo traballo. Durante este ano fixemos boas aportacións ao Concello. Trasladamos ao Concello de Educación unha proposta centrada na visibilización das persoas con altas capacidades, xa que consideramos fundamental combater os mitos que aínda existen alrededor desta realidade e avanzar cara a unha educación máis inclusiva que recoñece a diversidade de capacidades e necesidades do alumnado. Tamén conseguimos ter representación do grupo no Consello Autonómico de Infancia e Adolescencia, elexindo como vogal a nosa compañeira Sara, que levará a nosa voz a ese espacio de participación a nivel autonómico. Fixemos unha proposta ao Concello para cambiar o cartel prohibido xogar da Plaza Maior. Pensamos que os espazos públicos deben ser lugares de encontro, convivencia e xogo, especialmente para a infancia, e que a mensaxe que transmiten os cartéis tamén educa e reflicte os valores dunha vila, co cal consideramos convinte cambiar o contido dese cartel facendo menos restrictivo e máis respetuoso cos dereitos dos nenos e das nenas. No ámbito da educación e da expresión das ideas, propuxemos a creación dun concurso de debate. Consideramos que o debate fomenta o pensamento crítico, o respeto polas opinións diferentes e a capacidade de argumentar habilidades moi importantes para a cidadanía no presente e do futuro. Así mesmo, elaboramos contido audiovisual para concienciar sobre o consumo de sustancias. Fixémolo coa intención de informar, prohibir e promover hábitos de vida saudables entre a mocidade, utilizando unha linguaxe e uns formatos próximos ás novas persoas. Neste mesmo compromiso coa saúde e o benestar, tamén participamos no proxecto Health for EU Kids, unha iniciativa que nos permitiu aprender, reflexionar e traballar sobre a importancia de cuidar a nosa saúde física e emocional dende idades témperas, así como promover hábitos saudables no noso día a día. Outro dos nosos compromisos foi a elaboración dunha proposta para dar maior visibilidade ao colectivo LGTBIQ+, no Día do Orgullo. Defendemos un concello diverso, respetuoso e seguro para todas as persoas, independentemente da súa identidade ou orientación. E creemos que as institucións tienen un papel clave na promoción de igualdade e do respecto. Realizamos campañas para animar a máis nenos, nenas e adolescentes a participar no noso grupo, porque a participación é un dereito, pero tamén unha aprendizaxe. Canto máis plural e diverso sexa o grupo, máis ricas e representativas serán as nosas propostas. E xa non máis importante para o final, un dos aspectos máis relevantes do noso labor este ano foi a participación na elaboración do diagnóstico da situación da visión sobre como vivimos no Concello, que necesidades detectamos, que cousas funcionan ben e cales se poden mellorar. Consideramos fundamental que as políticas públicas
reconstrúan escoitando as persoas as que van dirixidas, e por iso valoramos moi positivamente que se tivera en conta a nosa voz neste documento clave para o municipio. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Fernández. Gracias, presidenta. Bueno, en primeiro lugar, creo que nestas datas cabe pois desexar a todos os veciños e veciñas unhas felices festas e unha boa entrada do ano 2026. Atendendo ao punto que trae aquí o concelleiro, pois, concelleiro, decirlle que, por suposto, que é unha iniciativa moi boa, unha boa nova que UNICEF prorrogase ese recoñecemento. Bueno, pois, como vostede di na súa proposta que trae a pleno, este plan que traen a aprobar intenta, entre outras cousas, di vostede, promover a participación real e efectiva de nenos, nenas e adolescentes nos asuntos que lles afectan. É unha lástima que vostedes, nun asunto no que participaron por primeira vez os nenos e nenas nesta vila, que foi o Camiño Escolar Seguro, acabaron con el. Di vostede tamén que pretenden fomentar contornas seguras, protectoras e inclusivas. Home, pois é unha lástima que vostedes, a súa política sesa, meter os coches polo medio das prazas. Yo dixo o compañeiro de Mentes Novas do cartel de prohibido xogar que vostedes colocaron na praza. Polo que eu creo que o concelleiro, que sei que vostede non tivo nada que ver neste asunto, o concelleiro de Seguridade Cidadá igual debería pedir perdón, porque non é que estivese mal colocalo porque non fomente a convivencia dos nenos e nenas nun espacio que debe de ser de todos, sino ao contrario, é que ademais é ilegal, porque iso non está regulado para colocar ese cartel tal e como se puso. Como isto, pois temos desgraciadamente moitos máis exemplos, como por exemplo pois o centro cívico que nos pretendíamos no anterior goberno que fose destinado a xente nova, vostedes o que fixeron foi facer pois o seu propio espazo, vale, reservado para uns poucos, unhas elites que os se chaman Artistea. Din vostedes neste documento que traen, claro, vostedes están moi acostumbrados á propaganda, concelleiro, e todo isto é moi bo como vila, porque nos fai crecer como vila, se realmente se respeta e se fan cousas. Pero se o utilizamos como propaganda, pois claro, todo isto desvirtúase, concelleiro. Fala vostede na proposta que traen, o plan fala dun orzamento de 20.600.000 euros. Pode ir rematando. Sí, remato xa. Claro, se aquí vostede mete accións como o novo centro de saúde, home, claro, 20 millóns é moito máis. Creo que é moito mellor que vayamos a accións concretas, pequenas, que permitan a participación pouco a pouco da nosa xente xoven, e bueno, que en definitiva nos estamos de acordo co plan, pero pedimoslle, concelleiro, que se faga respetuosamente, sin hacer contraccións que contradigan o plan, e sobre todo non facendo propaganda, sino actos que nos leven a que pouco a pouco cada vez os xóvenes teñan máis participación nas decisións políticas. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra, señor Bouzón. Ben, boa tarde novamente. En primeiro lugar, agradecer a intervención aquí de Mentes Novas. É un placer escoitarvos.
sodes uns afortunados tamén, porque non sempre se lle permite a todo o mundo falar aquí no Salón de Plenos. Hoxe tivemos a sorte de poder escoitarvos, e está claro escoitándovos pois que sodes o presente deste Concello, o presente desta sociedade, non? Hoxe imos aprobar, como xa se ven comentando, a renovación dese Plan Municipal de Infancia e de Adolescencia, que, lamentablemente, señor concelleiro, chega pois este pleno cunha tramitación chapuceira, cunha tramitación de urxencia, precipitada, apresurada, en fin, na súa tónica. Convocaron unha comisión de urxencia un día pola tarde para o día seguinte ás 9 da mañá para incluir este asunto no pleno. Cal era o motivo da urxencia? Que vostedes se esqueceron de que había que aprobar isto, de que había que facer este trámite. Esa é a súa preocupación pola infancia e a adolescencia. Pero eu gustaríame tamén, como fixa a compañera do Partido Socialista, pôr en valor, non, neste pleno e neste momento todos os avances logrados na nosa vila durante, bueno, pues, os últimos anos con ese goberno liderado polo BNG que deseñou estrategias e deseñou a creación de espazos como o propio Consello de Participación Infantil e Adolescente para facer realidade precisamente os seus dereitos. E froito destas políticas dirixidas a mellorar o seu benestar, Pontareas foi recoñecida no ano 2021 por UNICEF como cidade amiga da infancia. E isto non foi só grazas ao BNG, foi tamén grazas, por suposto, á implicación da infancia, da adolescencia e tamén, por suposto, a colaboración da comunidade educativa que se quixo sumar a construir colectivamente unha Pontareas mellor. Este recoñecemento que obtivemos no 2021 dura 4 anos, é preciso renovar agora, se o dixeron as compañeras, pero eu quero que fagamos unha reflexión. Vostedes traen isto aquí porque están convencidas e convencidos de que é unha necesidade ou únicamente é postura de propaganda? Claro, porque a realidade é o que xa se comentou aquí, que o goberno actual provocou graves retrocesos, invalidando precisamente moitas decisións adoptadas en consenso coa infancia e coa mocidade. Temos un exemplo clarísimo, o que aconteceu co centro cívico, que xa o dixeron aquí, pero podemos falar de moitos outros retrocesos, tamén algúns mencionados, o camiño escolar seguro, a recuperación do espazo público, a programación continua de mocidade viva, por non falar do estado dos parques infantís que están a cair, por non falar desa prohibición que xa acaban de mencionar dende Mentes Novas de xogar o balón e de circular en bicicleta nos espazos públicos, ou por non falar xa das políticas do Partido Popular que desmantelan a sanidade pública e que deixan a infancia e a adolescencia sen pediatras. Xa non vamos a falar diso, pero que ademais vostedes que falan aquí de participación e de transparencia e que tanto se enchen a boca, realmente converteron os consellos de participación infantil en simples elementos de propaganda, e que só veñen para facerse a foto. Só veñen para facerlle a foto. Dalles absolutamente igual o que se lles propoña. Mire, sen ir máis lonxe, as participantes pediron hai 2 anos a celebración de máis plenos infantís, de máis plenos infantís con maior periodicidade para poder trasladarlles as demandas, porque ano a ano vostedes non cumprían o que ali se lle pedía. Pedíanlle que non os encorsetaran, que os deixaran expresarse libremente neses plenos. E vostedes non fan nin caso. E xa na última edición, xa directamente, vetaron as propostas libres. Únicamente permitiron aquelas que se acotaban a temática específica para que as nenas e nenos non destaparan as súas vergonzas. É lamentable. Remato, coa aprobación deste Plan Municipal de Infancia e Adolescencia, animamos ao goberno local a que reflexione sobre as súas accións, a que abandone a propaganda e a que retome o camiño da participación real e efectiva para construir unha Pontareas viva, dinámica e con máis benestar. Nada máis por agora. Muchas gracias. Ten a palabra o señor Montes. En primeiro lugar, bueno, dar as grazas ao Grupo de Participación Mentes Novas por estaros aquí e dar voz e todo o traballo que levades facendo durante estes anos comigo. Estou moi contento con vos e creo que vos tamén comigo. En segundo lugar, señora Fernández, os coches volveron a pasar pola praza porque así o demandaban os comerciantes, estaba no programa electoral do goberno que ganou as eleccións. Eso para empezar. Se lle parece unha cousa pequena e non meter o centro de saúde, bueno, pois alá usted, pero con cousas pequeniñas e grandes se fan o plan, as dúas cousas. O tema de Bouzó, de decir que o plan chega chapuceiro, non, chega aprobado por UNICEF. Aprobado por UNICEF, vale? E se non se fixo antes, estiven de baixa de paternidade, vale? Cheguén, o vin, aprobado por UNICEF e se levou ao pleno.
nada máis e nada menos, en tempo e forma, e aprobado por UNICEF, vale? E o traemos aquí. O do plenos, e facer máis plenos, hai un programa que se chama Conecta Sobe, aprobado tamén por o Grupo de Participación Mentes Novas, e que agora tamén o temos na página web, no que os mozos e mozas poden escribirnos cando queiran, e deixarnos no buzón de sus herencias o que queiran, vale? E a temática dos plenos ven dada por UNICEF, non somos nós, Bouzó, que ti tamén estiveches nos plenos infantiles e sabe como funciona. Ben dado por eles, nada máis. Moitas grazas, señor Montes. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, concelleiro, pois o acaba de decir vostede, pon vostede por diante o que podan pedir algún comerciante frente á petición dos nosos nenos e nenas e xuventude. Ten vostede toda a razón, e todo isto de abrir o meter os coches hasta no portal iba no seu programa electoral. Claro que sí, ten vostede toda a razón. A súa política e a nosa política son diametralmente opostas e aquí queda reflexado, porque coa política cambiamos a vida da xente e nós pretendemos que Pontareas volte a ser unha vila amable para os nosos nenos e nenas, para a nosa xuventude e para os nosos maiores. Concelleiro, menos propaganda porque todo o que din se contradice co que fan. E así é imposible, imposible. Sí que lle vou a agradecer que recoñecesen a proposta que trae aquí a pleno, di explícitamente recoñecendo así o traballo realizado polo municipio, o traballo realizado polo anterior goberno, que gracias conxuntamente co apoio de Mentes Novas conseguimos ter esa distinción que hoxe vostede trae aquí a renovar. Así que, concelleiro, animalo a seguir nesta línea, pero insisto, como dixen antes, a seguir con accións que realmente favorezan aos nosos nenos e nenas e aos nosos adolescentes, que realmente os favorezan. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Bouzó. Sí, señor Montes, excusas de mal pagador. Sí, vostede estivo a baixa por paternidade, parabéns pola súa paternidade, pero que vostede non é todo. Quero dicir, que traen estes expedientes, quen abren os expedientes, son os traballadores municipais, non é vostede. Entón, que vostede este de baixa non implica que a cuestión non siga funcionando. De feito, estando vostede de baixa, aquí houve visitas a UNICEF, aquí imprimíronse este programa municipal de infancia e adolescencia, traballouse con el, houve visitas, vostede estaba de baixa, efectivamente, pero seguía funcionando, non? Cando menos na página do Concello seguíase facendo propaganda con iso. Entón, se vostede está de baixa, propaganda pode facer, pero o traballo non. En fin, señor Montes, un poquinho máis de seriedade. Mire, sobre os plenos, eu non sou que tamén estivera neses plenos, e que tiven a honra de formar parte do goberno que os puxo en marcha. Tiven a honra de formar parte do goberno que por primeira vez lles deu voz ás mozas e mozos neste Concello. E, por suposto, que sei que a temática dos plenos a marca UNICEF, non só para Pontareas, sino para todo o país, pero que, ademais, como se fixo sempre, a parte da temática concreta, sempre se abre un turno para que os colexios participantes trasladen as súas opinións, trasladen as súas queixas, as súas suxestións. Vostede dime que si queren que as escriban nun apartado na web que existe. Sí, claro, poden escribilas como puderon facer toda a vida, pero hai uns órganos creados para algo, para participar, para que darlles voz, para que realmente se poidan escoitar. Vostedes o que queren é ocultalo e que quede aí nun formulario que ninguén ve e que non se faga aquí, porque aquí retransmítese e aquí a xente pode saber o que hai e poden nos colexios saber o que demandan. Entón, mire, non veña aquí con malas excusas. E xa para rematar, que se me remata o tempo, sobre o que decía vostede de que, porque me fixo moita graza, non, de que os coches volven pasar polas prazas porque o dicían vostedes na súa campaña electoral. Bueno, depende, porque na súa campaña electoral dicían que os días que chovera pasaban os coches e cando non choveran que non iban a pasar os coches. Recordan aquela proposta? Non recorda. Igual vostede daquela ainda non estaba na PP, estaba no outro partido, pero facía o Partido Popular. E resulta que agora vostedes están gobernando para que pasen os coches e están facendo agora unha obra que vai a manter isto peonil. Entón, que pasa? Vai a incumplir o seu programa? Ou que non son valentes para meter outra vez os coches ao 100% polo centro urbano?
A ver, Moitas gracias. aclárense, señores do Goberno, nada máis, e, por suposto, parabenizar a infancia e a adolescencia por continuar ese traballo que comezaron e que tan útil é para a veciñanza de Ponteareas. Moitas grazas. Pasamos entón á votación. Votos a favor. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Que imos a unir este punto 3 con o punto 26. O punto 3 é a proposta para a imposición de penalidades por cumprimento defectuoso do contrato da empresa adjudicataria do Servicio de Axuda no Fogar. E o 26 é a moción conxunta presentada polos grupos municipais do BNG, Partido Socialista e Ponteareas en Común para acordar a rescisión do contrato do SAF por cumprimento defectuoso do contrato por parte da empresa adjudicataria. Ten a palabra o señor Represas. Boa tarde, traemos a este pleno punto xa de aprobación definitiva do expediente sancionador que tuvo un período de alegación a empresa adjudicataria do servicio do SAF, non alegou nada, por tanto a sanción pretendemos que sea firme coa aprobación neste pleno. É unha sanción polo retraso no cumplimento de diferentes cuestións e impónselle unha sanción de 22.500 euros. Isto con respecto ao punto do expediente sancionado. En relación á moción presentada de forma conxunta polos grupos da oposición, en a que propoñen dúas cuestións. A primeira era incoar un procedimento para acordar a resolución do contrato coa actual empresa concesionaria e, como segundo punto, realizar todos os trámites necesarios para facer efectivo este acordo, decir que o Goberno municipal vai votar en contra polos seguintes motivos. O primeiro é que tan pronto se presentou esta moción a través dunha indicación da alcaldesa, unha provincia de alcaldía, solicitouse un informe á responsable técnica do contrato sobre se procedía ou non estimar esta cuestión. O informe figura no expediente e o informe indica que non procede a responsable do contrato, indica que non procede a rescisión dese contrato, coa salvedade de que hai nese momento había unha inspección aberta por parte da Xunta de Galicia de Servicios Sociais en función a como procedese esa acta de inspección. Contestouselle, nós estamos en continuo contacto tamén, por suposto, como non podía ser de outra maneira, co Xunta de Galicia e con a Inspección de Servicios Sociais e, en principio, solventouse as cuestións detectadas. Tamén resulta sorprendente e boa localizado como vostedes, os tres grupos da oposición traen a este pleno este punto, é dicir, solicitar a rescisión do contrato cando o Goberno municipal o 14 de outubro de 2025 perdón, equivocome nas datas, un segundo. Bueno, o Goberno municipal traxo no pleno de outubro unha moción que decía rescindir o contrato se non se corrixen as deficiencias, vale? E vostedes votaron todos en contra de a petición que traxe este Goberno de rescindir o contrato se non se solucionan as deficiencias. Entonces, vostedes votaron en contra desto e agora veñen aquí a pedir a rescisión do contrato. Que pasa? Que se o trae o Goberno votan en contra, pero se o traen vostedes, pois parece que é de outra maneira. Bueno, o dito, por estes motivos vamos a votar en contra, así como nesta moción que traen vostedes. Por outro lado, como decía ao principio, traemos a proposta de a imposición definitiva das penalidades á empresa concesionaria polo retraso nos meses do verán no cumprimento das condicións establecidas no contrato. Nada máis. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra.
moi boas noites a todas e a todos. En primeiro lugar, saudar as compañeras e compañeros do SAF que hoxe se encontran aquí novamente. E, lamentablemente, a poucas horas de que expire ese plazo que o Concello se deu nese acordo que tanto se vendeu, e onde se falaba dunha serie de cumprimentos que a empresa tiña que facer e que a pouco máis de 24 horas de que ese prazo expire, a nós nos consta de que siguen os incumprimentos, siguen reorganizarse os traballos de fin de semana de descanso das traballadoras e os traballadores, os PIAs, os plans individuais de atención, que nós creemos que son fundamentales para determinar que tipo de servizo hai que dar en cada un dos domicilios, están sin facer, por lo tanto non sabemos ben como se está exercendo todo o traballo en torno a esta determinación do servizo, así como cos propios protocolos de riscos laborais. Non hai ningún feito propio, nin tan siquiera os domicilios evaluados, non? Por lo tanto, estamos ante un incumprimento que e, como apuntan as traballadoras que evidentemente están ao tanto do día a día do que está a pasar co servizo, pois ainda por encima comprar feitos sin visitar físicamente os domicilios. Bueno, nós creemos que isto, o que vostedes traen, é unha sanción. Nós non vamos a estar, xo adelantamos, non vamos a estar en contra de que a empresa sexa sancionada porque incumpra o contrato, pero que está máis que demostrado, por moito que vostedes presenten un informe donde se enumeran un montón de irregularidades que se foron cometendo desde o minuto 1 que chegou esta empresa a Pontareas, que moitas delas foron subsanadas por vostedes, non pola empresa, por vostedes. Logo, no informe aparece que foron resoltas pola propia empresa, pero esa non é a realidade. E o que vostedes non queren asumir, e lamentablemente estamos a poucas horas de que aquilo que se falaba de que a empresa non iba a cumplir vai acontecer, o que non queren acabar de entender é que non hai empresa. Non hai empresa. Hasta que un conflito, mediación no haga, etcétera, etcétera, non chegaron ni a Galicia para negociar presencialmente coas traballadoras deste servizo. Por lo tanto, nós instamos ya que reconsideren. E é máis, vostede acaba de dicir, vostedes votaron en contra de que nós rescindíramos se a empresa non cumple. A pregunta é sencilla, señor Represas. Si dentro de 24 horas a empresa sigue sin cumprir todo isto, vostede vai rescindir o contrato tal e como dice que presentou e que aprobaron cos seus votos para rescindir ese contrato. Si o fan, nós retiramos a moción sin ningún tipo de duda, porque virán a facer o que nós estamos solicitando, que é a restricción deste contrato. Por lo tanto, nós decimos desde o primer día, non queremos que nos den a razón. Non a queremos. Nós o que queremos é que cumplan e que fagan cumplir un contrato esencial para as veciñas e veciños de Pontareas e que cumplan coas condicións laborais das traballadoras deste servicio. Por agora, nada máis. Moitas gracias, señor Pérez Prego. Señor Buzón. Boa noite de novo e antes de nada, novamente, traballadoras, grazas. No BNG non nos vamos a cansar nunca de darvos as grazas, de trasladarvos o noso apoio, a nosa admiración e o noso profundo recoñecemento por defender este servizo, goberne quen goberne. A vosa loita realmente converteuse nun exemplo de dignidade, nun exemplo de valentía e foi unha mostra de forza colectiva fronte ás injustizas. Foi unha mostra de que as que coidan, as que axudan a moitas persoas a vivir dignamente, non están dispostas a ser visibilizadas nin a ser ignoradas, señor Francisco Jesús. Hoxe volve a pleno este conflito, tristemente, e faino por primeira vez despois dun acordo asinado entre as traballadoras e a empresa no que lle concederon un mes para cumplir coas súas obrigas, coas establecidas no contrato. Xa o dixeron aquí, non se trata de ningunha mellora, non se trata de que se resolvese o conflito ni moito menos, o que ocorreu é que a empresa se comprometía a porse ao día e a cumplir as obrigas que recollían no contrato e que xa debían estar implantadas. E xa o dixeron tamén aquí, o límite remata mañá. O curioso foi ver como tras este acordo das traballadoras coa empresa, vostedes, especialmente o Partido Popular, presumiu de diálogo ante a suspensión da folga.
Señores, o acordo non foi grazas ao goberno local. O acordo foi grazas a 65 días de folga das traballadoras. Foi grazas á súa presión e fronte á súa inacción e fronte ás súas provocacións. De feito, hai que lembrar, xa comentaba aquí o compañero do Partido Socialista, que ante a súa soberbia, mesmo as traballadoras tiveron que apartalos a vostedes na negociación e solicitar unha intervención profesional do Consello Galego de Relacións Laborais. Eu con este balance digolle, de que presumen? De que presumen? De que acordo presumen vostedes, señor Francisco Jesús? E fagolle tamén outra pregunta. Van pedir perdón? Van pedir perdón polo linchamento mediático que vostedes iniciaron contra as traballadoras que únicamente reclamaban os dereitos que lle corresponden? Van pedir perdón? Van pedir perdón pola violencia institucional que exerceron contra as traballadoras? Van pedir perdón? Spoiler, non. Non van pedir perdón. A súa soberbia non lle lo permite. Non lle permite, porque vostedes prefiren mentir, prefiren manipular, prefiren lanzarse nas redes sociais contra as traballadoras sen ningún rubor. Como van pedir perdón? Si vostedes están encantados de revolverse nesa lameira na que queren converter esta política municipal. Se están vostedes máis centrados en facerlle oposición á oposición que en resolver realmente o conflito do SAF, señor Francisco Jesús. Claro, como van a pedir perdón vostedes? Sí, remato, alcaldesa. Nos, o que queremos dicir é que o que quedou claro é que o acordo entre traballadoras e empresa deixa claro que o incumprimento do contrato é manifesto. A empresa está incumprindo o contrato. E dende o BNG insistimos, os pregos establecen que o incumprimento do contrato é motivo suficiente para a súa rescisión. Por lo tanto, deixen de porse do lado da empresa, póñanse do lado das traballadoras, póñanse do lado dos intereses municipais, póñanse do lado da humanidade. Nos insistimos unha vez máis, sempre coas traballadoras, e óbolo fora xa. Muchas gracias, señor Bouzón. Tiene la palabra el señor Represas. Sí, recordar que acabo de localizar, disculpade, os puntos que se traxeron ao pleno do 14 de outubro e que venen a PSOE e Ponteareas en Común votaron en contra, que era, primeiro, manifestar a disposición do Concello a aceptar unha eventual solicitude de baixa voluntaria do contrato por parte da empresa adxudicataria, é dicir, vostedes votaron en contra. Segundo punto, que votaron en contra, iniciar de oficio un expediente sancionador á empresa concesionaria, votaron en contra, sancionar a empresa. E tamén abertos a unha posible resolución do contrato, votaron en contra de facer isto. O punto 3, que tamén votaron en contra, sería, en caso de producir unha rescisión de contrato, o Concello procederá a contratar temporalmente a outra empresa, tamén votaron en contra. E, bueno, por último, remitir este acordo á empresa concesionaria. Así que, sin máis, está aquí este acordo. Ahora vamos a votar en contra, insisto, hai un informe solicitado nese momento, non agora, nese momento, a persoa técnica responsable do contrato, a coordinadora da área de benestar social, que informaba que non procedía nese momento a rescisión do contrato. O Goberno Municipal, con un actitude responsable, fundamentase nos informes técnicos dos responsables técnicos municipais que fan o seguimento a ese contrato. Parece que lle molesta, señor Bouzón. Bueno, mellor que acabemos ben o ano. Bueno, insisto, votaremos en contra desa moción e, por suposto, bueno, a favor do que traemos, que é a imposición definitiva de penalidades. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Bueno, está claro que vostedes nin tan siquiera cando se apagaron os focos e acabou o conflito mediático gracias ao esforzo que fixeron as traballadoras por dar este mes de confianza a alguén que tampouco a merecía, que é a empresa, e vostedes siguen sin entender o problema. Ese é o problema que teñen, non siguen sin entender. Vostedes teñen unha oportunidade de ouro para resolver este problema de fondo, porque este problema de fondo non é só o óvulo sí, óvulo no, que evidentemente que óvulo ten que marchar fora de Ponteareas por todo o que leva feito, senón é que este é un contrato fallido.
Si vostedes saben que o pliego de condicións con 19 e pico euros a hora non é posible, van a incumplir dentro de 24 horas. Por lo tanto, quero entender que vostedes tamén van a incumplir hasta que vostedes dice que nos fomos tan malos que votamos en contra de todo. Asumimos, veña, nós non temos ningún problema, asumimos que non votamos a favor desas propostas, pero vostedes aprobaron. Por lo tanto, podemos marchar relativamente tranquilos que si dentro de 24 horas Óbolo sigue sin cumplir, vostedes van a rescindir o contrato tal e como dice que nós votamos en contra deso. Bueno, creo que non vai a ser así. Pero deberían facelo. Polo ben, sobre todo das traballadoras e do servizo, porque ese contrato non vai a funcionar. Non é unha cuestión nin tan siquiera de horas, porque xa vai haber un incumprimento dentro dunhas horas. Pero o problema é que os incumprimentos van a volver, porque non dá o montante económico para resolver este contrato. E vostedes siguen empeñados en cronificar unha situación insostible. E nós o que lle solicitamos non é un capricho. E máis, nos acusaron ao principio que queríamos municipalizar, logo que queríamos non sei que, logo que sacamos de todo de diante, decimos, rescindan o contrato, traian unha empresa puente, saquen a licitación e sigan coa xestión privada. Xa fixamos de todo. Mais da nosa parte non podemos pôr para que vostedes sigan plantexando o modelo que vostedes consideran que deben levar adiante, pero polo menos fágano con alguén decente, que Óbolo non o é, que van a seguir tendo problemas, e non porque queiramos a oposición, nin porque queiran as traballadoras. Por lo tanto, nós vamos a votar a favor de que sexa sancionada a empresa, evidentemente porque está incumplindo. Pero entendemos, e volvemos a pedir, aunque acaba de dicir que non, que recapaciten e que apoyen a moción da oposición para empezar o proceso de restricción do contrato de Óbolo para facer unha nova licitación deste contrato tan importante para o benestar das nosas persoas dependentes. Nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Bouzo. Ben, señor Francisco Jesús, vostede siga voltas aí, que si votamos en contra, que si non sei que, nos dixémolo claro e non escondemos nada, nos dixemos que o que queremos era e sigue sendo a rescisión do contrato xa. Vostede siga cos seus bulos, co que queira, porque é lamentable que na situación na que estamos vostedes sigan intentando darlle a volta ao relato, gañar o relato. Non lles importa a situación das traballadoras, a vostedes importa gañar o relato e cos seus bulos pretenden facerlle tragar a veciñanza que isto ao final era culpa do BNG. Porque o dixeron nas súas redes sociais, non mo estou inventando, que xa hai que ser moi miserable para querer culpar a outros, xa hai que ser moi miserables para culpar a outros dun contrato que adxudicaron exclusivamente vostedes e vostedes intentan decir que non teñen nada que ver. E tamén, por certo, e non vai a pasar, non nos pasa desapercibido, tamén hai que ser moi miserables para utilizar a condición de muller como escudo político para desviar a atención e non asumir responsabilidades. Pero a vostedes dalles igual, están desbocados contra as traballadoras, desbocados contra todo o colectivo ou contra todo o grupo de persoas que a vostedes non lles diga amén. Están vostedes, cada día lanzan novos bulos, tentan desviar a atención, supoño que queren desviar a atención da súa xestión municipal e supoño que o que queren é frear unha contestación social que cada día vai en aumento e que, por certo, fai que cada vez máis veciñas e veciños vexan no BNG unha alternativa de goberno para Pontareas e por iso vostedes están centrados en facerlle oposición ao BNG en vez de resolver os problemas da veciñanza. Mire, eu aclaro, a folga foi suspendida, non foi levantada. A folga foi suspendida. E que vai a pasar nun par de días? Que as traballadoras volverán a estar na porta do Concello reivindicando os seus dereitos. Onde estará o BNG? Coas traballadoras apoiando as súas reivindicacións. Onde estará o Partido Popular e os seus satélites defendendo a empresa, compadreando coa empresa e poñéndose en contra das traballadoras. Aí se verá onde está cada quen e vostedes están escribindo unha páxina moi triste na historia do Partido Popular de Pontareas. Nada máis, moitas grazas. Pasamos a votación. Votos a favor da proposta para a imposición de penalidades. Abstencións. Votos. Pasamos ao seguinte punto, que é o 26.
Moción conxunta presentada polos grupos municipais do BNG, Partido Socialista, Ponteareas en Común, para acordar... Sí, estoy dicindo para votar a rescisión do contrato do SAF por cumprimento defectuoso do contrato por parte da empresa adxudicataria. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. A aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal número 23, reguladora da taxa por actividades de servizos de prerrecollida, recollida e tratamento de lixo, nova tarifa locais sanitarios. Ten a palabra o señor Represas. Este punto que traemos aquí trata da modificación, unha pequena modificación, pero bueno, consideramos que é necesaria, nunha tarifa da actual ordenanza fiscal que regula a taxa polo servicio de recollida de lixo, que ten que ver cos locais sanitarios. Actualmente os locais sanitarios, que poden ser, por exemplo, unha clínica que realiza unha actividade sanitaria, como por exemplo unha residencia de maiores, pois pagan a mesma taxa de lixo, de recollida de lixo, e o que propón este goberno é crear unha nova taxa en función aos metros cuadrados que ten ese local ne que se presta esa asistencia. Establecese o mesmo criterio que se sigue con outro tipo de locais, como as cafeterías ou restaurantes, que establecese que se é maior de 200 metros cuadrados ese local, pois ten unha taxa máis elevada, e se ten menos de 200 metros cuadrados, aplícase unha taxa máis reducida. Neste caso, mantense para os locais sanitarios de máis de 200 metros cuadrados, mantense a actual taxa que xa está posta, e para os locais sanitarios de menos de 200 metros cuadrados márcase a anterior taxa que se viña recollendo de 1.100 euros anuais. Por lo menos. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Bueno, boa noite de novo. Nós, como xa comentamos nas comisións informativas, entendemos que a apertura dunha modificación da taxa debe de levar consigo algunha outra modificación. Presentaremoslo no período de alegacións de 30 días que habrá a partir do día de hoxe, e consideramos, por exemplo, entre outras que probablemente presentemos, pero bueno, unha así que é totalmente estudiada e clara, creemos que hai unha situación, unha nova realidade en canto ás vivendas de uso turístico no casco urbano. Hai unha taxa perfectamente diferenciada para as casas de turismo rural no rural, como propiamente dite, que non pagan como calquer veciño, sino pagan como actividade económica, e no casco urbano, pois temos unha actividade económica ligada a esta nova situación dos vivendas de uso turístico, que pagan como un veciño máis, pero está claro que desde o noso punto de vista teñen que ter un gravamen maior, e, polo tanto, a emenda irá en esa dirección. Esperemos que o goberno a acepte nese período, porque creemos que tamén é xusto, e, xa que está a situación desta taxa aberta, pois estudiaremos se presentamos algunha outra cuestión. Tamén queremos aproveitar, porque este expediente, aunque sí é certo que na comisión informativa se dixo o que viña no expediente relativo á situación da Freixa, pois vai a volver en algún momento, sedes teñen intención de modificalo ou non, porque xa digo, si que viña, falábase de que había un acordo incluso mayoritario de que os veciños aceptaban unha fórmula, despois creo que se hubo que desdecir, porque non era tanto nesa dirección, e saber se ese tema siga aberto, digo, máis que nada para trasladar a tranquilidade suficiente a esas veciñas e veciños afectados, ou pola contra vai a ser
traído a un futuro debate neste pleno. Por agora nada máis. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Pérez. Prego, ten a palabra a señora Fernández. Ben, esa primeira aprobación desta ordenanza municipal da recollida do liso vivo pasado ano no mes de novembro, de xeito, disconforme, digamos, co procedimento que ten que ser. De feito, se truxo polo trámite de urxente, se presentou directamente no pleno, sin entregar co debido tempo toda a súa documentación. O mesmo pasou coa aprobación definitiva, que sucedeu exactamente o mesmo polo trámite de urxencia, no pleno, sin entrar na orde do día, no mes de decembro, no pleno ordinario do mes de decembro de 2024. Ben, isto podemos ver cal é a súa intención de traballar con este tipo de ordenanzas e de aprobalas deprisa, correndo, sin atender e sin escoitar as afectados e a veciñanza. Agora aparece unha proposta que presentaron ustedes á Comisión Informativa do pasado día 23, donde se chegara previamente a un acordo coa veciñanza de facer como unha especie de enquisa para saber a urbanización da Freixa, a veciñanza, en que tarifa debería estar englobado, querían estar incluídos, si no rural ou na urbana, evidentemente comparando co servicio que iban a recibir. Esta veciñanza acordou a través da súa asociación cumplimentar as debidas enquisas, entregaron algunhas de xeito individual, e outra veciñanza, como máis de 45 sinaturas, se recolleron nun documento que vostedes non contemplaron. Por iso se miraron obrigados ao chegar á Comisión de Informativa, de viva voz aquí, a retocar a proposta. Bueno, eso indica exactamente eso, a falta de participación, de escoita, de non darse conta siquera de que os documentos que se entregaban tiñan recollida o número suficiente de cuestionarios para saber exactamente que opinaba a veciñanza en ese momento. Hoxe, polo tanto, retiraron de esa proposta o tema da Freixa, da urbanización da Freixa. Inclúen agora a modificación tarifaria para os centros sanitarios e outros centros asistenciais. Evidentemente, pensamos que ese expediente está incompleto, porque para modificar esa tasa, esas novas tarifas, deberán tamén ter modificado que a memoria económico-financiera, e non o teñen feito. De feito, non sabemos de onde sacaron esas cantidades, por eso ese desdoble desas dúas cifras de onde salen, porque se pon esa cantidad en concreto, e ademais porque se toman esos 200 metros cuadrados de referencia para aplicar unha tarifa ou a outra. Eso non queda claro, eso saben ustedes. Acaba de decir agora de que é similar o que se fai cos establecementos de restauración, pero non teñen nada que ver, a recollida de residuos, nin a cantidade, nin exactamente, absolutamente nada. Así que, espero que ahora nos contesten a isto, realmente saber por que de repente aparecen unhas cantidades aí, unha proposta que non aparece avalada en ningún documento. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor. Señora Fernández, esas cuestións, moitas que, a maioría das cuestións que di, están recollidas na propia memoria económica. Explícase por que se pon 200, explícase, indícase que se aplica o mesmo criterio co resto de tablas tarifarias. Ben, aí, se non lle gusta ese motivo, é outro tema, pero que está posto, sí. Despois, en canto a modificación que se trae, aplica únicamente a esta creación desta nova tarifa que vai a disminuir a certos establecementos que van a reducir o recibo do lixo en canto a centros sanitarios. Non hai outras modificacións. O resto de cuestións siguen como está na actual ordenanza. En canto á situación da Freixa,
teño aquí os datos, pero fixo unha consulta pública, non? Sin problema, incluía 73 casas, pois 38 casas, é dicir, o 52%, o sea, un pouco máis da mitad, un pouquinho máis, 52%, preferían ter un servicio como unha parroquia acorde a unha tarifa rural, e 35 casas, é dicir, o 48% preferían ter un servicio acorde a unha tarifa urbana. Por 2 vivendas, creo que son, 3 vivendas, pois decantar os veciños por ter unha tarifa rural, que é o que se viña aplicando últimamente e o que se seguirá facendo. Inda así, no goberno, que tamén consta no expediente, inda que teña a tarifa rural, estás incrementando o servicio por encima da propia tarifa rural que acontece no resto de parroquias. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Non, solo unha aclaración, se se pode aclarar, porque xa con este último é que xa non me queda claro se vostedes van a promover ou a, pues, bueno, falan aí dunha maneira, dicen, non, que só hai por 2 casas, decidir iso, bueno, a realidade é cando se fai unha consulta, no informe dice outra cousa, quer decir, no informe que presentaron falabas vostedes que o 70 e pico % había decidido que quería rural ou urbana. Bueno, supoño que aí hubo un erro material a hora de contabilizar as enquisas e tampouco nos llevamos a dar eso maior importancia, pero sí que me quedou un pouco a dúbida agora con ese último comentario si pode ser que volva a ir ao mellor a outro tipo de consulta ahora ou vostedes este tema o dan por zanxado, se aplicará rural porque foi o que maioritariamente se dixo, con independencia de que vostedes pois puntualmente pois lle ofrezcan algún servicio a mellores ou non, como acaba de apuntar. Si pode aclarar eso nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas. Para, bueno, pois aclarar as dúbidas, mantense rural como se decidiu a través das enquisas. Señora Fernández. Entendemos, alcaldesa, que iso é a súa proposta en este momento e unha aclaración verbal que non vai a quedar recollida en documento ningún. Entonces, si así o que din que van facer, o que deberían é retirar entonces a disposición adicional cuarta da ordenanza que vai sobre os criterios de aplicación das tarifas segundo a súa cualificación urbanística, porque senón en calquer momento vostedes poden volver a aplicar exactamente igual, digan o que digan os veciños. Entonces, bueno, es que hai que darlle a volta a tortilla. No, o que hai que facer é o que se di, plasmalo por escrito nos documentos oficiais que corresponden, porque así tamén existe un equilibrio entre esta ordenanza e o resto das ordenanzas municipais ao respecto das tarifas de distintos servizos. Moitas grazas. Quere aclarar algo? Señora Fernández, o que non pode ser é que veña aquí a confundir. Eu anímolle a que o que acaba de decir lea o que pon o texto, porque non pon iso. Usted está falando da ordenanza fiscal xeral, non está falando da ordenanza da basura. Usted non sabe ni o que está a decir. A ordenanza fiscal xeral pone esa disposición que se podrán establecer diferentes tarifas en función a calificación urbanística, pero que en todo caso terán que ser modificadas nas diferentes ordenanzas individuais. Iso que di. Non é o que dice vostede que di. No, o caso que vostede creo que igual non entende o que le o texto. No, porque unha cosa é lero con boa voluntad e con ánimo de explicar á veciñanza o que realmente pon. Outra cousa que fai vostede que lelo con maldade, ou creo que non o fai, non sei, xa non sei que creer, é intentar confundir co texto que pon. Porque non é o que dixo. Ese texto, primeiro, non é desta ordenanza, está mezclando con outra ordenanza e di expresamente que calquera modificación da tarifa en función a calificación urbanística terá que modificarse nas diferentes ordenanzas individuais. Así que non confunda ni non engañe, nada máis. Pasamos a... vamos a aclarar. Sí, pero aclarouse dicindo que a ordenanza da Freixa non se toca, mantense no rural como estaba. Bueno, pasamos a votación. Votos a favor, abstencións.
Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é a aprobación definitiva da terceira modificación de relación de postos de traballo do Concello de Pontareas. Ten a palabra o señor Represas. Neste punto traemos a aprobación definitiva dunha modificación dun complemento específico dun posto de administrativo no Departamento de Intervención por especial dedicación. Esta proposta foi aprobada inicialmente xa neste pleno, someteuse a un período de exposición pública, recibiuse unha alegación do sindicato CESIF que, segundo o informe do Departamento de Personal, propón a súa desestimación porque non fai alusión a ninguna da cuestión propiamente en sí que ven a aprobación e, por tanto, o Goberno Municipal, seguindo o informe do xefe do Departamento de Personal, propón a desestimación da alegación e, por conseguinte, a aprobación desta modificación da relación de postos de traballo. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, dende o Partido Socialista xa lle dixemos cada vez que trouxeron vostedes propostas aquí con relación aos postos de traballo que nós non estamos a favor de crear diferenzas entre os traballadores, que é preciso, como lle veñen dicindo os sindicatos, que se faga unha revisión, e unha revisión comprende a todo o conxunto dos traballadores. E o resto pois é aplicar unha política de persoal caciquil e de crear diferenzas entre os traballadores municipais. Mire, para mostra un botón. O 4 de novembro deste ano, vale, o Partido Socialista presentou un recurso de reposición ao que vostedes fixeron coa plaza de director do Conservatorio de Música, vale. Vostedes citaron ao director do conservatorio para decirlle que tiña que cesar no seu posto de dirección porque non había feeling co goberno. Como evidentemente o director dixo que el non cesaba, porque iso non é unha causa de cese, vostedes decidiron entonces que iban a seguir adiante e iban a cesalo. Así, a Xunta de Goberno local deste Concello, a Xunta de Goberno local, tomou o acordo de cesar a este traballador no seu posto de director. Este traballador presentou denuncia no xulgado e o 1 de agosto o xulgado de Vigo dicta sentenza favorable, vale? E a sentenza di dereito do actor a seguir exercendo o cargo de director do Conservatorio Municipal. Ben, vostedes, intentando eludir o cumprimento desta sentenza, vostedes publican no BOP unhas bases de convocatoria dun concurso de méritos para a plaza de director. Que intentan con isto? Vulnerar os dereitos do traballador e vulnerar a legislación vixente. Ben, que pasa con estas bases? Vostedes sacan unhas bases, señor concelleiro, que poñen que un dos requisitos para optar a praza de director é ser empregado público. E que di a lei que está por riba de vostede, que di a lei que para ocupar unha praza de director nun conservatorio municipal ten que ser funcionario de carreira. E a Lei de Emprego Público de Galicia, señor concelleiro, que vostede coñece moi ben ou debería coñecer, distingue, vou rematar, distintas clases de empregados públicos, verdad? Funcionario de carreira, funcionario interino, personal laboral e personal eventual. Por que fixeron vostedes isto? Porque a quen iban a nomear vostedes como director era persoal laboral, non funcionario de carreira. Esta é a súa política de personal. Esta é a súa política. Caciquear coas prazas, poñer nas prazas a quen vostedes queren, pasarse a legislación. Polo... Vale, despois continuo. Grazas.
Ben, boa noite novamente. Unha vez máis, e como xa é costume, pois unha nova desestimación do recurso presentado por un sindicato a unha modificación da RPT, da terceira modificación da RPT deste ano 2025 que remata. E isto que temos diante non é unha alegación máis, é o reflexo pois dun modelo de xestión do persoal que se está afundindo en parches, en improvisación e en falta absoluta de planificación estratégica. É evidente que o Goberno recorre sistemáticamente as modificacións a anacos individualizadas e sen unha visión global da RPT. Explica a alegación do propio sindicato, que leo literalmente. Este equipo de goberno está a recorrer de forma reiterada e abusiva modificacións individualizadas que afectan únicamente a determinados postos, o que está a xerar gran cantidade de agravios comparativos sin justificación obxectiva e a RPT en sí aos poucos vai perdendo coherencia. O uso indebido destas medidas puntuais non fai máis que xerar malestar laboral. Lonxe de corregir esta dinámica, séguese insistindo en normalizala en lugar de realizar dunha vez por todas unha revisión integral da RPT do persoal laboral de acordo co principio de boa fe negacional que evite conflitos xudiciais e gastos innecesarios. Isto é o que recolle a alegación, e é así. O Concello leva tempo modificando a RPT por partes, a salto de mata, sen unha visión integral e sen unha visión técnica. E isto non é unha opinión, aparece recollido xa na propia acta da Mesa Xeral de Negociación do 18 de xuño, cando o propio concelleiro, non está presente, estexamos o mellor, o propio concelleiro recoñeceu que pretende traer sobre unhas 10 revisións máis, aproximadamente, por separado, por suposto. Entón, claro, é evidente que unha visión integral, se pretenden facer unhas 10 modificacións máis, pois que non hai. Non hai un plan, o que hai unha sucesión de cambios puntuais en ordes, en criterios, en negociación. E esta alegación o que pide é algo básico, e no que nos coincidimos, unha valoración global da RPT do persoal laboral. Este sindicato non discute o caso concreto dun posto de traballo, nesa cuestión non entra. Non entra. E resulta que, a pesar de non entrar, é a base polo que dende o Concello se insta a desestimar este recurso. O que se está poñendo aquí de manifesto é moi claro e despréndese da propia documentación do expediente, que indica, primeiro, que a RPT aprobouse en decembro do ano 2018 polo goberno liderado polo BNG, que desde 2022 existe documentación para iniciar unha valoración integral, que con estas modificacións puntuais se están xerando desigualdades e que non hai unha revisión global do persoal laboral. E, por suposto, aínda que vostedes o queiran ocultar, que isto está provocando conflictividade e malestar entre o persoal municipal. Estamos ante unha RPT que xa non é unha ferramenta de planificación, sino que é un campo de batalla. E o informe do Departamento de Recursos Humanos desestima, pero realmente non rebate o fondo da alegación, é dicir, limítase a dicir que a alegación se centra en cuestións que non afectan a modificación do complemento específico deste posto. É dicir, non se di que o sindicato non teña razón no que reclama, simplemente se afirma que non encaixa formalmente neste expediente. É certo, dende un punto de vista estritamente procedimental, pero non resolve absolutamente nada do problema estrutural. E máis, e remato, o propio informe recoñece que a negociación dunha nova valoración da RPT laboral está pendente e que só é intención do Goberno contratar unha empresa para iso e que os orzamentos de 2026 xa contan cunha partida. A intención, contratarase unha partida, estudarase, promesas, pero nada feito. Nada máis polo de agora, continúa despois. Moitas gracias, señor Bouzón. Señor Represa. Sí. Estamos falando aquí dunha alegación de un sindicato. A maioría dos sindicatos está apoiando as cuestións de persoal que traemos o Goberno a este pleno. O contrario que vostedes, recórdelle. Que pasaba con vostedes? Non o dicen, non? Todos os sindicatos estaban en contra de todo o que facían. E non o digo eu, Cada vez que traía unha cuestión que afectaba o persoal do Concello, todos votaban en contra. Todos votaban en contra. Todos votaban en contra. Ora a maioría non se opón. Non? É verdade ou mentira? Digo mentiras. Sí, non sei, non é mal que están os papeles. E despois, hombre, o Goberno que recibiu máis sentencias por acoso laboral e que determinados traballadores foron ao xulgado e que gañaron contra cuestións que vostedes xestionaban e facían, foron vostedes, non? Ou non? Ou tamén é mentira, non? É mentira. Sí, tamén é mentira.
Ai, canto costa recoñecer o que é obxectivamente medible, non é plausible, é demostrable, é documentable, non? O que é moi fácil é falar así como fan vostedes sin cancelas, radiante, é dicir, calquer cousa a ver se cola, non? Señora Fernández, eu claro que coñezo a lei de emprego de Galicia, pero vostede parece mentira que non a coñeza, porque está dicindo que nos queríamos nombrar un director que non era funcionario de carreira, e vostedes a que nombraron a un director que non era funcionario de carreira. O sea, o que está criticando que nos dice que é ilegal facer foi o que vostedes fixeron. Mire vostede, creo que ten que repasar ese tema, vale? Veña, gracias. Muchas gracias. Tiene la palabra, señora Fernández. Mire, yo vou a explicar. Nos nunca sacamos unhas bases, para cubrir a praza de director, señor Francisco Jesús, porque o persoal existente no conservatorio non había funcionarios de carreira. E por iso non se sacaron. Pero vostedes, como teñen esa ousadía tan grande, de que lles dá exactamente igual o que digan as leis, collen e sacan a praza. Entende? Estou esperando a que me resposten o recurso de reposición, que por certo non respostaron. Mire, esta é a política que fan vostedes en persoal. Crear distincións, crear desigualdades, e dende esta bancada, vale, este grupo, en moitas ocasións lles pediu que fixeran vostedes avaliacións psicosociais, que trataran vostedes ao persoal por igual, que había persoal que estaba sufrindo moito neste concello. E vostedes que fan? Caciquear. Que o seu? Caciquear coas prazas de persoal, cos complementos. Eso é o que fan vostedes. E lle vou a decir unha cousa, señor Francisco Jesús. Mire, di vostede que os sindicatos non se opoñen. Non. Os sindicatos, señor Francisco Jesús, e os papéis están aí e pode lelo, lle levan pedido, dende que vostedes entraron neste goberno, que fagan unha revisión íntegra. Os sindicatos lle están dicindo que non queren máis desigualdades, señor Francisco Jesús. Pero vostedes son incapaces de escoitar. Incapaces. E lle vou a decir unha cousa. Defender o persoal do Concello non dá votos, Non dá votos. Pero esta organización vai a ser sempre fiel aos seus principios. Aos traballadores hai que exixirlles, pero hai que valoralos. E hai que respetar os seus dereitos. E hai que tratalos por igual. Cosa que vostedes non fan. Pode rematar. Rematei. Uzo. Sí, gracias. Señor Francisco Jesús, di vostede que menos mal que están os papeles. Efectivamente, menos mal que están os papeles, porque a Mesa Xeral de Negociación non avalou este procedimento. Estou no vendo nos papeles. A Mesa Xeral do 18 de xuño, a votación quedou nun triple empate, 5 votos a favor, 5 abstencións e 5 en contra, sendo os votos do goberno os que formaron eses 5 votos a favor. Isto significa que non houbo consenso, que non houbo unanimidade, pero, bueno, dende logo, foi moito mellor que noutras ocasións. Vamos a dar un premio. Desta vez, polo menos, conseguiron un empate. Que, bueno, non está mal. Non foi, dende logo, un cambio pactado. Foi un cambio imposto. Porque, claro, vostedes non teñen ninguna vontade negociadora. E aí están para ver os compromisos sen cumplir, os plusos a persoal de cociña, de limpeza, de conserxería, os procesos de funcionalización pendentes de revisión, en fin, os seus compromisos xa sabemos en que situación están e xa sabemos cal é o motivo, pois a súa falta de vontade negociadora. A conclusión sobre a alegación sobre a que estamos tratando é que pode ser unha desestimación legal, por suposto, pero nin é xusta nin resolve o problema, porque non aborda absolutamente nada do problema de fondo, e é o que lle estamos hoxe trasladando aquí. Unha RPT desactualizada, múltiples modificacións individualizadas, discriminación entre persoal laboral e funcionario, falta
de negociación real porque non hai vontade, promesas reiteradas que non se cumpren e unha perda de coherencia interna da estrutura organizativa. En definitiva, o Goberno está utilizando a RPT como un documento para parches e non como unha ferramenta de planificación dos recursos humanos. Xa dixeron aquí, vostedes prefiren caciquear que planificar. Sempre foi así. Nós, pola nosa banda, seguiremos mantendo o noso posicionamento, seguiremos o parecer da mesa de negociación, imos a absternos, pero imos a deixar claro que o modelo de RPT por modificacións a anacos está esgotado e non pode continuar así. Insistimos, modificación tras modificación, non pode continuar así. Por lo tanto, solicitámoslle que cumpran o indicado, que procedan á apertura inmediata dese proceso de valoración global da RPT do Concello e especialmente respecto do persoal laboral, tal como se indica no informe de recursos humanos do Concello. Nada máis por agora. Moitas gracias. Pasamos a votación. Votos a favor da aprobación definitiva. Abstencións. Votos en contra. Abstencións, perdón. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a adhesión do Concello de Ponteareas a Rede de Cidades e Comunidades Amigables coas Persoas Maiores. Ten a palabra a señora Plana. Boas noites. Traemos hoxe a este pleno unha proposta importante para o futuro do noso Concello, que é a adhesión á Rede de Cidades e Comunidades Amigables coas Persoas Maiores, impulsada pola Organización Mundial de Saúde e coordinada en España polo Inserso. O envellecemento da poboación é unha realidade evidente tamén no noso municipio e cada vez hai máis persoas maiores que desexan seguir vivindo de maneira autónoma, activa e segura na súa contorna habitual. Como administración máis próxima á cidadanía, temos a responsabilidade de planificar os nosos espazos, servicios e políticas tendo en conta esta realidade. A adhesión permitirá acceder a recursos técnicos, formación e boas prácticas, así como fortalecer proxectos municipais en marcha relacionados con envellecemento activo, a soidade non desexada e a accesibilidade e a convivencia interxeracional. En definitiva, esta moción propón dar un primeiro paso responsable, comprometernos co benestar presente e futuro das persoas maiores, porque unha vila amigable coas persoas maiores é unha vila mellor para todas as cidades, Polo tanto, a proposta é solicitar a adhesión do Concello de Ponteareas á Rede de Cidades e Comunidades Amigables coas Persoas Maiores, declarar o compromiso do Concello co cumprimento das fases e principios establecidos pola rede, incluindo o diagnóstico participativo e plan de acción, delegar na persoa titular da Concellería de Benestar Social a designación da persoa técnica municipal de referencia para o desenvolvemento desta iniciativa, autorizar a alcaldesa presidenta doña Nava Castro Domínguez para a sinatura da carta de adhesión e documentos asociados e dar traslado do presente acordo ao Inserso e aos departamentos municipais correspondentes. Gracias. Moitas gracias, señora Plana. Por parte do Partido Socialista, señora Fernández. Ben, señora Plana, pois o mismo que dixemos no punto 2 desta orde do día, o podemos decir e trasladar exactamente igual ao que trae vostede aquí. Por suposto que é algo bo que o Concello de Ponteareas se adira a esa rede de cidades e comunidades amigables coas persoas maiores. Por suposto que é algo positivo. Pero claro, é positivo sempre que se fagan as cousas ben. E sempre que sexa para facer cousas a favor dos nosos maiores. Non para salir nunha foto e facer publicidade. Porque claro, fala vostede de que unha das cousas que se pretenden é planificar os espazos. Señora Plana, planificar os espazos. E o primeiro que fixeron vostedes foi meter o tráfico nas plazas, onde están os nosos maiores. O espazo público, señora Planas, neste Concello, neste órgano que é o Pleno, o Partido Socialista manifestou que o espazo público para nós é un dereito das persoas. E vostedes saben que dixeron? Dixeron que non estaban de acordo con iso. Entón, é que vostedes fan unha cousa e din toda contraria.
A ver se aclaran e empezan a facer vostedes políticas a favor das nosas persoas maiores. A ver se é verdad que planifican vostedes os espazos públicos para uso e disfrute das nosas persoas maiores. A ver se é verdad. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra a señora Fernández. En esta liña, o goberno anterior ten loitado e traballado moitísimo, pois primeiro, por exemplo, para integrarnos na rede española de cidades saudables, que entramos no 2017. Isto permitiu non solamente intercambiar experiencias con outras cidades, sino tamén solicitar axudas do Ministerio para impulsar humanizacións e camiños escolares seguros, pretendendo conseguir unha Pontareas moitísimo máis saudable e amable para toda a veciñanza. Tamén traballamos paralelamente para conseguir o recoñecemento como cidade amiga da infancia, que foi en xullo de 2021. Foi un gran traballo de participación coa infancia e mocidade, se falou xa aquí disto. Isto permitiu tamén abrir os centros á comunidade educativa, que entre eles se relacionaran e houbera moitísimas máis experiencias positivas entre o profesorado, o alumnado e as familias. E no 2022, aprobamos o primeiro Plan da Infancia e Adolescencia Municipal, que hoxe traemos a este pleno para renovar, e permitiu facer unha política transversal coa opinión e participación de toda a infancia e adolescencia pontareán, poñendo no centro das nosas políticas municipais a súa opinión, as súas demandas e necesidades. E unha das cousas máis importantes era detectar os posibles casos de situación sociofamiliar que foran vulnerables, e poñer impulsar as accións que eran necesarias para correxir iso. Este non deixa de ser un novo paso para esa Pontareas máis amable, máis dinámica e que permita mellorar a vida das persoas que conforman a nosa veciñanza. A rede de cidades e comunidades amigables coas persoas maiores será, por suposto, unha gran oportunidade para mellorar a participación das persoas, darlle voz ás persoas maiores e conseguir o seu benestar físico e emocional, ou facilitar incluso as axudas técnicas que podan necesitar nun futuro. Pero si hai un obxectivo claro que ten esta rede, e quero ler textualmente, mellorar os entornos físicos e sociais das vilas para que faciliten un envellecemento saudable e satisfactorio e contribuir a mellorar a calidade de vida das persoas maiores, facilitando a autonomía persoal e o maior tempo posible. Está claro que este obxectivo está directamente relacionado coa recuperación do espazo público para as persoas. Polo tanto, deben escoitar así as persoas maiores, deseñar as actuacións que están facendo en este momento, impulsando de humanizacións e recuperación do espacio público que non están a facer debidamente, e para iso hai unha frase mellor que o que acaba de decir vostede, señora Plana, que é de Francesco Tonucci, un debusante, pensador, psicopedagogo italiano, que di: unha cidade boa para os nenos e nenas é unha cidade boa para o resto das persoas. E isto é así, cando diseñamos unha cidade que pode ser para xogar e para sociabilizar os nenos e nenas, estamos convertindo unha cidade onde as persoas maiores, as persoas dependientes, as persoas que teñen mobilidade reducida se poden mover. Pero para iso hai que situar as persoas como prioridade ante os vehículos particulares. E iso, para ser coherentes, é o que deben vostedes impulsar. Moitas grazas. Ten a palabra, sí, a señora Plano. Bueno, non nos metemos neste tema por sair na foto, non temos esa necesidade, temos outras ocasións para facer fotos. O concepto de facer as cousas ben dista moito entre nós, é obvio eso. Estou totalmente aclarada, non necesito que me berre para entendela. Debe escoitarnos e respetar a nosa opinión e os nosos puntos de vista. Alegrome moitísimo do que fixeron nos anos nos que estiveron a gobernar,
Ahora tócanos a nós plasmar as nosas ideas, os nosos proxectos. O que se trata aquí é de traballar facendo un primeiro estudio e coñecer de primeira man as necesidades dos nosos maiores, e traballaremos en 8 áreas que son as que propón a OMS, que son os espacios aire libre e os edificios, o transporte, a vivenda, a participación social, o respeto e inclusión social, participación cívica, comunicación, información, apoio comunitario e servicio de salud. Non só os espacios, o tráfico, o carro, todo isto é historia. Eu creo que é unha iniciativa moi interesante, a maiores imos todos, e creo que é importante adherirnos e facer o estudio diagnóstico para saber como está a situación no noso concello. Gracias. Moitas grazas, señora Plana. Ten a palabra a señora Fernández. Evidentemente, señora Plana, se vostede trae aquí unha proposta para planificar espazos públicos para as persoas maiores e paralelamente vostede forma parte dun goberno que mete os vehículos no entorno das persoas maiores, home, moi ben as cousas non o están a facer, Igual ten que vostedes revisar os conceptos de ben e mal, porque moi ben non están a facer. Nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández Dávila. Ben, se o que se pretende é que as persoas maiores teñan autonomía, señora Plana, o que non podemos facer é volver aos tempos de antes, cando eu recordo que cheguei a vivir aquí a Pontareas, as persoas que tiñan bebés non podían ir pola beira rúa, tiñan que ir directamente pola vía, en medio dos coches. As persoas maiores non salían da súa casa, porque se tiñan a mala sorte de utilizar cadeira de rodas ou muletas ou que fora, tampouco podían salir. A xente non se podía ni siquiera cruzar nas beiras rúas sin que algunha delas tuvera que pisar a rúa por onde circulaban, como dice vostede, os carros. Bueno, pois non necesitamos que os carros volvan a nosa vila, porque xa temos unha experiencia bastante máis gratificante. A xente sabe o que é salir en familia, salir cos nenos e nenas, salir cos patinetes, salir a xogar no medio das plazas, e as persoas maiores igual. As persoas maiores saben o que é un espazo de encontro nunha plaza onde poder sentarse, onde poder conversar, onde non teñen que competir co espacio que ocupan con outros vehículos. E iso é así, porque lles deu pé tamén a poder leválos no seu carro particular hasta a mesma porta dos establecementos onde tiñan necesidade de ir, sin problema de ningún tipo. Cando antes había que dar voltas a unha rotonda que era a Plaza Bugallal para atopar un posto, un sitio en doble fila, agora as persoas poden achegar aos seus familiares maiores á porta da óptica, á porta da iglesia, á porta dun comercio para facer unha compra, á porta da peluquería. E iso é o que non queremos perder. E non creo que o resto da veciñanza quera perdero tamén, e yo vai a penalizar moito, porque non son, como decía vostede, toda esta historia é a historia de todos os pontareáns e pontareanas. É a historia da xente que quere salir á rúa, que quere poder falar, poder encontrarse, poder disfrutar dos espacios, como dice vostede, o aire libre, que debe ser tamén un dos eixos que vostedes queren aplicar. E para iso hai que tomar medidas valentes, medidas que den valor e que poñan no centro as persoas, non os vehículos, non os carros. Moitas grazas. Ten a palabra por tempo de un minuto a señora Plana. Bueno, creo que non nos vamos a poñer nunca de acordo neste punto. Creo que pode convivir nun mesmo espacio a xente do vehículo para facer o imprescindible. E creo que esta posibilidade de chegar á porta da óptica ou da farmacia ou todo isto arrasouse deste goberno, porque hasta entón non se podía chegar tampouco. Non, é verdade. Bueno, eu creo que non. De todas formas, para repasar o concepto de ben e mal, intentarei ver os últimos episodios de Barrio Sésamo. Bueno, non sei se van a votar a favor ou en contra, pero bueno,
Eu, simplemente para aclarar, señora Fernández, eu levo aquí toda a vida vivindo e, sinceramente, creo que estaba contando outra realidade de outro concello. Eu sempre xoguei na calle, sempre, de toda a vida, non tuve problemas co tráfico, as persoas maiores andaban perfectamente e hai plazas públicas aquí maravillosas. Non sei sinceramente o que está a relatar. Seguro que é outro concello que non ten nada que ver con con Pontareas. De todas as maneiras, o que traemos é precisamente para poder facer algo participativo, un estudo que favoreza a xente maior de aquí do noso concello. Se non lles importa, pasamos a votación. Votos a favor da proposta. Queda aprobado por unanimidade. Moitísimas grazas. Pasamos ao seguinte punto e se non lles importa tamén imos a unir os puntos 7, 17 e 20 porque ten que ver con a xestión da biomasa, con os incendios forestais e con os incendios por parte tamén da moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego, a moción do Grupo do Partido Popular e a moción presentada polo Partido Socialista. Ten a palabra a señora Fernández. Perdón, señor Pérez Prego, ten a palabra. Non pasa nada, faltaría máis. Bueno, nada, nós o que pretendemos traer ao pleno é, pois, e sobre todo os acordos que van encaminhados a tratar de buscar solucións e de colaboración o resto das administracións para loitar contra unha realidade que vivimos lamentablemente todos os anos e que son os incendios forestais, que cada vez se están facendo máis perigosos, máis virulentos, hai un cambio climático que, aunque haxa negacionistas nese país, está máis que demostrado que están provocando incendios de quinta xeración, donde teñen as súas propias condicións e que se fan perigosos, evidentemente, para os nosos ecosistemas, pero tamén se están facendo cada vez máis perigosos para as vivendas e as vidas das persoas que habitamos este planeta. Lamentablemente, Galicia, habitualmente no verán, somos coñecidos por unha situación de grandes incendios e o ano 2025 lamentablemente non foi unha excepción, en que nosa primeira moción, que logo modificamos, xa presentamos no mes de xuño cunha clara vontade de anticiparnos a unha realidade que vivimos no ano 17 moi preto de nós, onde todo o noso concello tamén estuvo rodeado por os incendios. Lamentablemente neste ano 2025 vimos como no corazón de Galicia, en Ourense, fundamentalmente hubo grandes incendios e grandes tragedias desde o punto de vista material, donde aldeas foron totalmente arrasadas. Nós creemos que non é que moitas veces non é falta de documentación nin de protocolos, nin moito menos, sino é falta de unha vontade de pôr os recursos en favor de poder paliar e traballar en tratar de resolver esta situación. Como dice o dito, os incendios apáganse no inverno. Ahora, afortunadamente, pasamos desa situación de altas temperaturas, estamos no inverno e creo que agora é o momento de planificar e de traballar conxuntamente entre todas as administracións con vontade de chegar a un verán nunha mellor posición e unha mellor situación que nos permita avanzar e, sobre todo, non ter que sufrir as consecuencias dos devastadores lumes que asolagan o noso país. Por iso, nós entendemos que temos, como ben decía, temos documentos, Pontareas ten o seu plan específico e ten as súas medidas, pero, bueno, entendemos a realidade está aí e aunque sei que parece difícil decirlo, non traemos esta moción a modo de crítica, ni moito menos, sino a modo de tratar de pôr entre todos solucións que nos permitan estar nunha mellor posición. Se vamos ao noso rural, como non pode ser de outra maneira, non é distinto ao rural de outras partes de Galicia, pois cada vez as masas forestais están máis preto das casas e iso é unha realidade
que non podemos negar ninguén dos que estamos aquí si visitamos calquera das nosas 23 parroquias do núcleo rural. E vemos como esas masas forestais cada vez están máis preto desos núcleos poboados e é necesario crear algún plan estratégico que permita que cando cheguen as épocas de altas temperaturas estar nunha mellor situación posible. Para eso nos consideramos que esas faixas de seguridade que están contempladas no plan e que non se respetan, isto hai que recoñecelo e sobre todo por os medios suficientes para que se poidan corrixir, e nos creemos que é necesario concienciar a nosas veciñas e veciños a importancia de manter esas faixas de seguridade en perfectas condicións, así como establecer revisións periódicas que indiquen cales son as cumplidoras a cales non, e se fai falta o que contempla o propio plan e que tamén vimos no mes de novembro, quero recordar, anunciado no Facebook do Concello, que se había acordado con unha empresa local para resolver esta problemática, esta dinámica. Non sabemos, nos gustaría se o Goberno nos pode facilitar algún dato do que eso se levou a cabo, pois o que tratamos é de que se poida, de que a Xunta de Galicia se implique e se poida tratar de ter unha mellor situación, como decimos, para resolver isto. O Concello dá... Pode ir rematando, por favor. Sí. O Concello vai dando algunhas pinceladas ao respecto e nos gustaría que, aparte de que se pudese apoiar a moción, que aproveitase tamén para trasladarnos cal é esa política integral, xa que vemos licitacións de contratos de desloces por un lado, ese anuncio con unha empresa para as faixas por outro, e saber se realmente hai vontade de buscar unha planificación ordenada que nos permita, como digo, combater e estar en mellor situación ante os incendios forestais. Grazas. Por parte do BNG, Sí, boa noite de novo. Aquí o tratarlas conxuntamente, aquí vamos a facer pues, basicamente trasladar a nosa moción, contextualizala, saber que está presentada no mes de setembro, estamos no mes de decembro, bueno, ter en conta pues, esa contextualización, non? E, bueno, tal como trasladamos na nosa moción, pues, o noso país viviu no pasado mes de agosto unha das peores vagas de lumes forestais da súa historia recente. A desolación e a ferida aberta que esta catástrofe ambiental, social e económica deixou en grande parte do noso territorio son palpables e exixen unha reacción inmediata e contundente. En canto ás dimensións reais do desastre, o Sistema Europeo Copérnicus fixo unha estimación de máis de 143.000 hectáreas queimadas no mes de agosto, 145.000 en todo o ano. Mentres a Xunta, bueno, pues deu uns datos sensiblemente inferiores, 108.000 en agosto e 110.000 en todo o ano. E esta vaga de lumes, máis que unha praga bíblica ou que unha acción pois atribuible solamente a mentes perturbadas, é unha consecuencia directa dunha xestión absolutamente neglixente por parte do goberno galego, tanto na prevención como na xestión da emerxencia, non? Porque é evidente que hai causas e hai responsables. É evidente que existen responsabilidades políticas, porque o modelo de loita contra o lume do Partido Popular demostrou unha vez máis o seu absoluto fracaso. A falta de planificación, de prevención e de recursos eficientes por parte da Xunta converteu a situación nunha auténtica catástrofe. A xestión foi errática, sen a coordinación necesaria, deixando a moitas brigadas e concellos traballando en circunstancias extremadamente adversas e en moitos casos en total desamparo. E malia o esforzo heroico das brigadas, veciñas e veciños e persoas voluntarias, a política forestal do PP non está á altura das necesidades dun país co 70% da súa superficie arbórea. E claro, temos que aturar que vostedes veñan aquí a presentar unha proposta que van a facer agora que di perlas como que o señor Rueda tivo un liderado claro e firme ante os incendios, que houbo máis medios que nunca, pouco máis, e vostedes din que apagaron con un dedo todos os incendios, porque vostedes, claro, non queren asumir as súas responsabilidades políticas, e a sorte que teñen vostedes é que nós nunca faremos a utilización carroñeira que fixo o Partido Popular dos incendios no ano 2006, cando eran oposición neste país. Lembren vostedes esa situación carroñeira, lembren vostedes, bueno, seguro que lembran o señor Feijóo, que agora quere ser presidente do Estado, coa mangueiriña e os zapatos
los zapatos de charol, non? Cunha mangueiriña querendo apagar os incendios. Esa foto da vergoña, unha das fotos da vergoña que acompañan ao señor Núñez Feijóo na súa carreira polo liderado do Estado español. É evidente pois, que a vaga de lumes deixou unha lección moi clara, que non podemos seguir como estábamos. A rabia, a dor e a indignación ante unha catástrofe que podería terse evitado teñen que traducirse en acción política. A Xunta non pode seguir respondendo con silencio, con resignación ou coa rutina de promesas valeiras e propaganda. O uso político, partidista e carroñeiro que o PP quixo facer no medio dos peores incendios da nosa historia é inadmisible. Merecemos un modelo de monte e de rural diferente que xere riqueza, que poña en valor o noso contorno natural e que nos protexa de forma efectiva. E é por iso que o BNG defende un cambio estrutural e unha estrategia integral sobre o conxunto do territorio que teña como objetivo evitar que un desastre deste tipo se volva repetir. E fronte ás políticas fracasadas do pasado, Galiza precisa unha alternativa de futuro para o noso medio rural, un plan que procure a atención inmediata ás persoas afectadas, a recuperación ambiental real, un novo modelo de monte multifuncional, unha prevención estrutural eficaz e a revitalización socioeconómica do rural. E por iso, na nosa proposta, facemos unha serie de propoñemos unha serie de acordos, unha serie de medidas, algunha delas, pois, o mellor xa un poquinho desfasada, porque falábamos de setembro e falábamos de inmediatez, pero, dende logo, o que está claro e que seguimos demandando a asunción de responsabilidades políticas por parte dos máximos responsables do goberno galego pola súa xestión absolutamente neglixente e por converter a vaga de lumes nunha auténtica catástrofe que podería terse evitado. Moitas gracias, señor Bouzo. Ten a palabra a señora Fernández. Grazas, presidenta. Moi boa tarde a todas e a todos. Antes de entrar no fondo das mocións que hoxe se debaten neste pleno, quero facer unha reflexión serena, necesaria e responsable, porque estamos a falar dun dos asuntos máis sensibles que ten o noso territorio, como son os incendios forestais. Os incendios non son un fenómeno puntual, nin un accidente illado, son o resultado dunha combinación complexa de factores: o cambio climático, a acumulación de biomasa, o abandono progresivo do rural, a fragmentación da propiedade e tamén a falta de políticas continuadas durante moitos anos. Non se pode analizar cunha visión simplista ni con discursos de trazo grosso. Este verán, Galicia volveu vivir momentos difíciles, pero tamén é certo que Ponteareas non sufriu incendios de gravidade, e isto non foi froito da casualidade, nin da sorte. Foi froito dun traballo colectivo, constante e coordinado. Quero comezar, ademais, agradecendo a labor das comunidades de montes, dos comuneiros e das comuneiras que se organizan, que fan quendas de vixilancia, que coñecen o territorio mellor que a ninguén e que entenden que a prevención é a mellor ferramenta. Porque é así, un monte vixiado non arde. Quero tamén agradecer o traballo dos militares de Abrilat de Pontevedra, que non só cando hai emerxencias, senón que tamén nestas tarefas de vixiancia e apoio que estiveron facendo preventiva, pois fixeron que a súa presenza ten un efecto disuasorio e garante capacidade de resposta inmediata. E, por suposto, quero recoñecer o labor dos profesionais da prevención, bombeiros forestais, técnicos, persoal de emerxencias, que hoxe teñen algo que durante moitos anos non tiveron: estabilidade laboral e planificación anual. Porque a Xunta tomou unha decisión clave: rematar cos contratos temporais e apostar por equipos profesionais durante todo o ano. Isto supón un cambio estrutural moi grande. A prevención xa non se improvisa no verán, senón que se construe durante todo o ano. Dito isto, tamén é necesario contextualizar políticamente este debate, porque hoxe discutimos dúas mocións presentadas por grupos que gobernaron este Concello durante 8 anos. E aínda que, por suposto, é lexítimo que presenten vostedes iniciativas, tamén é necesario que fagan vostedes memoria. Durante este tempo non aprobaron vostedes o Plan Municipal de Prevención. Non puxeron vostedes en marcha a execución subsidiaria. Non se reforzou o persoal nin se activou unha estrategia real de biomasa. E máis, vostedes, cando nós estábamos na oposición, votaron en contra dunha moción que quería ampliar a plantilla de bombeiros. Este goberno en 2 anos e medio comezou a facer o que non se fixo durante moito tempo, e iso explica
moitas cousas. E antes de entrar xa no debate concreto das mocións, creo que é importante facer unha aclaración fundamental porque ás veces fálese das faixas secundarias de protección como se fosen algo abstracto ou alleo á realidade diaria. As faixas secundarias de protección son unha peza clave de prevención. Son eses 50 metros ao redor dos núcleos de poboación que deben estar libres de vegetación perigosa e de especies pirófitas. A súa función é clara: evitar que o lume chegue ás casas e protexer as persoas. E tamén é importante dicilo con claridade: os primeiros responsables de manter esas faixas limpas son os propietarios das parcelas. Así o establece a lei. Os concellos actuamos de forma subsidiaria, por suposto, cando non se cumpre, e por iso temos que ter medios, organización e capacidade de actuación. E xunto aos concellos está tamén o papel de outras administracións, especialmente a Xunta, que está a apoiar técnica e económicamente este traballo. Pero hai algo que debemos ter moi presente: isto non é unha actuación puntual, nin algo que se faga unha vez e xa está, como asfaltar unha carretera que dura 20 anos. Aquí o que falamos é un territorio vivo, que medra, que brota, e que cando hai choiva e sol volve a encherse de vegetación. Por iso a prevención require continuidade, constancia e presenza permanente. Despois continuo con contidos das mocións. Moitas gracias. Señor Pérez. Sí, moi boas noites. Señora concelleira do Partido Popular, dixo cousas coas que estamos de acordo, non? Pero realmente é chamativo que diga vostede desde o Partido Popular, non? Dice, falta de política durante anos. É certo? Pero a Xunta de Galicia, nos últimos, excepto 4 anos de goberno bipartito, é do Partido Popular. E está claro, hai unha falta de planificación. Dice, bombeiros como nunca, 200 plazas, recordo no Brán, 250 sin cubrir de bombeiros forestais, que non se cubriron durante a época máis virulenta dos incendios, non? Pero, como digo, nós non presentamos a moción para vir a falar aquí do Parlamento galego, nin da situación da política forestal a nivel de Galicia, porque a realidade está aí e foi palpable durante este verán, e evidentemente os montes non arden, porque si arden, e aí coincido, por moitas das causas que vostede plantexa, o despoboamento, a falla o abandono rural, e aí son políticas da Xunta de Galicia de cohesión territorial que deberían favorecer que o territorio non se vaya despoboando sistemáticamente. E a nosa moción establece claramente canales de comunicación. Nós non llevamos a quitar, eu xo dixo, nós non vamos a quitar o valor que vostedes fixeron creando e aprobando o plan municipal, pero o noso que nos vimos a preguntar é que se fixo, porque evidentemente non é unha cuestión moitas veces de documentos, sino é despois se os documentos se fan cumplir e se nos dotamos dos medios suficientes para que se poidan cumplir. Evidentemente, Pontareas non ardeu durante o verán como non arderon moitos concellos ao noso contorno, afortunadamente, pero non foi gracias á súa xestión do medio rural, porque vaime a dicir vostede a min que as faixas de seguridade nas 23 parroquias do rural están perfectamente delimitadas e cúmprese. Non é posible. E nós non lle estamos pedindo que resolvan mañá. E máis, a nosa moción é que estamos pedindo que solicitemos medios entre todos para que se poida establecer, que se faga campañas para o que vostede ben dixo, e é que os veciñas e veciñas que son os responsables de ter esas faixas limpias se conciencien da necesidade de facelo. E naquelas onde, lamentablemente, unhas veces non se cumple por motivos varios e outras porque hai parcelas sin identificar claramente, que non se saben nin que son os propietarios, pois exista a execución subsidiaria. E vostedes anunciaron no mes de novembro, e vostede, supoño que agora aproveitará o seu turno de palabra para explicarnos cantas execucións fixeron a través dese novo convenio e, por último, e xa solo con isto remato, non mezclo os bombeiros municipais os bombeiros forestais, que estamos a falar de incendios forestais e non dos bombeiros municipais que temos no noso concello. Nada, moitas grazas. Señor Voz.
Sí, señora Fernández, que queira vir a vostede aquí a darnos leccións, formando parte do Partido Popular, realmente coxea un pouquiño. Ben intentado, de todas formas, ben intentado. Claro, ven aquí a falarnos de que hai máis medios que nunca, de que a situación é como nunca, pero a realidade é que mentres moitas persoas afrontaban soas a catástrofe dos incendios, o Partido Popular na Xunta o que tiñan eran brigadas de vacacións, prazas en convocar, etc. etc. Que leccións nos queren vir a dar? En todo caso, insisto tamén que ben intentado de defender o seu partido, pero que hoxe, xustamente esta semana, non lle queda crible, señora Fernández, porque o señor Rueda acaba de relevar a 3 altos cargos de medio rural recoñecendo o fracaso da xestión dos lumes por parte do PP na Xunta. En concreto, cesou o secretario xeral, o director xeral da Defensa do Monte e o director xeral da Xestión e Planificación Forestal. Casualidade? Recoñecemento de que as políticas relacionadas coa ordenación do territorio foron erradas e negativas? Podemos falar tamén da colocación ou da recolocación da secretaria xeral do Partido Popular na provincia de Pontevedra, señora Luisa Piñeiro, seguro que vostedes a coñecen, non poñan cara de despistados. Primeiro, colocárona como xerente de SEAGA. Esa foi o primeiro paso. E agora, despois de todo este trámite, xa ascendeu a directora xeral. Esas son as políticas do Partido Popular en canto a ordenación forestal. Recolocar aos seus de posto en posto, pero que non cambie nada, porque ao final estamos falando dun cambio de caras, pero que necesitamos é un cambio de rumbo nas políticas de ordenación forestal deste país. Estamos falando de que atravesamos unha catástrofe social e ambiental e económica como nunca antes se tiña producido, e o Partido Popular quere poñerse de perfil e quere aínda, pois como fai nesta moción que nos trae aquí, sacar peito de que lideraron, de que afrontaron isto grazas ao señor Rueda. O señor Rueda, se tivese un mínimo de responsabilidade, o que faría ante esta catástrofe sería, se non dimitir, cando menos cesar a súa conselleira de Medio Rural e non facer simplemente un cambio de caras que nada vai a resolver os problemas deste país. E xa remato, alcaldesa, vennos vostede a falar de seu exemplo a nivel local. Eu simplemente lle traio un recorte de prensa. Fala de Vigo. Vecinos de Ponteareas denuncian la inacción del Concello para limpiar fincas. Es el cuarto sábado de agosto que arde. La parcela en la zona de Nogueira ha requerido la presencia de los bomberos cada fin de semana de este mes. Non o dice Benega, díceno as veciñas e veciños. E vostedes de que presumen? Moitas gracias. De que presumen, señora Fernández? Moitas gracias. Moi ben, entrando xa no contido das mocións, quero empezar pola do Partido Socialista. Vostede pregúntame cantas execucións subsidiarias levamos feito. Eu, como unha boa galega, digolle cantas fixeron vostedes. 0. Entón, nós xa levamos unhas cuantas. E vostedes levan 0. Fixeron en 8 anos 0. Nós en 2 anos, con un mes e medio que leva a empresa contratada, xa se fixeron bastantes máis que as que fixeron vostedes. Presentaron vostedes unha primeira moción asinado 5 de xullo de 2025 na que afirmaban que Ponteareas non contaba cun plan municipal de prevención. Iso era falso, tan falso que tiveron que retirar ese punto e na segunda versión que presentaron o 18 de setembro deste mesmo ano xa non aparecía. O Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios, que este mesmo, foi aprobado en 2024 por este goberno despois de anos sen avanzar neste ámbito, pero o máis importante non é aprobar un documento, é executalo. Cando chegamos ao goberno atopamos unha realidade moi clara, un servizo totalmente desmantelado. Expedientes acumulados sen tramitar, avisos sen seguimento, ningunha execución subsidiaria, é unha ordenanza que non estaba adaptada ás demandas reais. Un brindes ao sol, unhas cartas que saían pero que non valían para nada. Hoxe a situación é radicalmente distinta. De 8 anos, en 2, a situación non é para nada o que era cando chegamos. Hai unha empresa contratada para executar limpezas subsidiarias. Hai planificación anual de actuacións, hai coordinación coa Xunta de Galicia, hai campañas
informativas que estamos a realizar e hai actuacións visibles no territorio. E isto non é retórica, son feitos. En canto á moción do Bloque Nacionalista, sorprende que fale de modelo fracasado, cando formou parte de gobernos que non puxeron en marcha ningunha das medidas que agora reclaman. Non aprobaron o plan, non reforzaron o persoal, non executaron limpezas subsidiarias e non puxeron en marcha ningunha política preventiva real. E ademais agora veñen a falar de política carroñeira. Que hai máis carroñeiro, señor Bouzó, que hai máis carroñeiro que aínda se estén apagando lumes e vostedes estén convocando manifestacións e sostendo a pancarta? Que hai máis carroñeiro que eso? Polo tanto, este Concello que está é aproveitar esas ferramentas que a Xunta de Galicia está por a disposición dos concellos e, para rematar, quero deixar unha idea clara. Aquí non estamos a falar de ideoloxía nin de propaganda. Estamos a falar de responsabilidade institucional, cousa que vostedes non fixeron durante estes 8 anos que estiveron gobernando, porque teñen pasado, aínda que a veces non o queiran recordar. Este goberno aprobou este plan de prevención, activou a execución subsidiaria, reforzou a colaboración coa Xunta e apostou pola estabilidade do persoal. E fixo con seriedade, sen ruído, sen propaganda. Moitas gracias. En canto ao voto, será por separado, entendo, e votaremos en contra da moción tanto do Bloque Nacionalista como do Partido Socialista e a favor da do Partido Popular. Gracias. Pasamos á votación. Votos a favor da... Sí. No, digo, por aclarar, non, debatimos 3 mocións conxuntas, temos o tempo dunha. Isto xa pode empezar. Esta é a realidade. En teoría, os propoñentes teñen capacidade de peche, só pecha o Partido Popular ou o Goberno. Non pechou o Partido Popular. Tivo tantas intervencións como cada un. Si vamos a votar... Todos tiveron 4 minutos, 4 minutos Partido Socialista, 4 minutos Bloque Nacional... Bueno, 4 minutos, perdón. O Partido Socialista tivo 4 minutos máis 1 minuto 59 na primeira intervención. Na segunda intervención 2 minutos máis 1 minuto e medio na segunda intervención. O Partido Popular tivo 4 minutos e 2 minutos e medio. E por parte do Bloque Nacionalista Galego 4 minutos e 2 minutos. Estamos todos exactamente igual. Pasamos á votación. Votos a favor da moción presentada polo Partido Socialista para reforzar a prevención de incendios mediante cumprimento efectivo das faixas de seguridade e xestión de biomasa. Abstencións. Votos en contra. Pasamos a votación da moción presentada polo Grupo Partido Popular para o apoio ás medidas da Xunta de Galicia fronte aos incendios forestais. Votos a favor. Abstencións, votos en contra. E pasamos á votación da moción presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre a vaga de incendios en Galicia. Votos a favor. Abstencións, votos en contra. Como son as 10:05, facemos un receso de 15 minutos. Gracias.
Reanudamos a sesión con a seguinte moción presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para a implantación do sistema de loita contra a corrupción. Ten a palabra o señor Bouzó. Ben, boa noite novamente. Vou dar lectura a nosa moción. A corrupción e as infraccións normativas, tanto penais como administrativas, fan que a veciñanza perda a confianza nas institucións públicas, afectan negativamente a eficiencia na xestión dos recursos e debilitan o Estado de Dereito. Para loitar contra estas prácticas, a Unión Europea impulsou a Directiva 2019/1937, coñecida como Directiva Whistleblowing, relativa á protección das persoas que informen sobre infraccións do dereito da Unión. Esta directiva foi transposta ao ordenamento xurídico estatal mediante a Lei 2/2023 do 20 de febreiro, reguladora da protección das persoas que informen sobre infraccións normativas e de loita contra a corrupción. Esta lei obriga a todas as entidades do sector público, incluídos os concellos, a establecer sistemas internos de información, tamén coñecidos como canles de denuncia interna, que permitan comunicar irregularidades de forma segura, confidencial, se desexa, e anónima. Así mesmo, establece garantías fronte ás represalias, obrigas de tramitación, mecanismos de protección de datos e pautas para a transparencia e o control institucional. O artigo 13 da Lei 2/2023 establece que os concellos deben contar cun sistema interno de información, sexa propio ou compartido, nomear unha persoa responsable da súa xestión. O incumprimento destas obrigas supón unha infracción legal, pero tamén unha oportunidade perdida para avanzar cara a unha cultura institucional baseada na integridade, a prevención e a transparencia. O Concello de Pontareas vende a aprobar o seu segundo plan de medidas antifraude en complemento das exixencias do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, e este plan recolle compromisos explícitos co principio de tolerancia cero coa fraude e contempla accións orientadas á prevención, detección e corrección de condutas fraudulentas no ámbito municipal. Porén, e malia a importancia deste documento, o Concello aínda non puxo en funcionamento o sistema interno de información nin habilitou unha canle para a presentación de comunicacións conforme á Lei 2/2023. Xa sabemos o que nos vai dicir, señor Francisco Jesús, tranquilícese. Tampouco consta formalmente a designación dunha persoa responsable do sistema, segundo previsto no artigo 8 da antebandita lei, e existe, pois, un evidente fenda entre os compromisos recollidos nos plans e a súa execución real. Desde o BNG consideramos imprescindible avanzar cara a unha verdadeira cultura da integridade, da ética e da responsabilidade pública. A posta en marcha dunha canle de denuncias accesible, señor Francisco Jesús, e anónima é unha ferramenta clave neste camiño. Permite superar barreiras psicolóxicas e sociais como o medo ás represalias e favorece a participación cidadá e a detección temperá de irregularidades. Só garantindo a protección efectiva das persoas informantes se pode fomentar un contexto no que quen detecta unha irregularidade se sinta con seguridade para denunciala. A implantación efectiva deste sistema suporía un avance significativo na mellora da gobernanza local, contribuindo á prevención do risco de corrupción, á detención temperada de condutas ilícitas e ao fortalecemento institucional do noso Concello e, ademais, permitiría cumprir de forma efectiva e visible con normativa europea e estatal en materia de integridade pública e dereitos das persoas informantes. Reitero, cumprir de forma efectiva e visible coa normativa europea. Neste contexto, resulta urxente e necesario que o Concello de Pontareas complete este marco de integridade institucional coa implantación efectiva dun sistema interno de información converténdose nunha entidade pública referente en materia de loita contra a corrupción, cumprimento normativo e defensa da legalidade. Compre lembrar, ademais, que o prazo legal para establecer este sistema xa expirou hai meses, segundo establecido pola Lei 2/2023, o que implica un atraso injustificado na adaptación da Concello á normativa vixente e un risco de incumprimento legal. É momento de pasar dos paripés á acción, de facer efectivos os cumprimentos coa transparencia, a boa gobernanza e a loita contra a corrupción e, polo tanto, propomos a adopción dos acordos que na moción se recollen implantar un sistema interno de información de conformidade co establecido na Lei 2/2023 de 20 de febreiro, reguladora da protección das persoas que informen sobre infraccións normativas e de loita contra a corrupción, adoptar medidas técnicas necesarias para permitir a presentación de comunicacións de maneira anónima, tanto de xeito presencial como telemático, asegurando sempre a confidencialidade da identidade das persoas informantes e, por último, publicar no portal de Transparencia Municipal toda a información relativa ao funcionamento do sistema, os dereitos das persoas informantes e os mecanismos de protección establecidos pola lei. Como se me esgotou xa o tempo, na réplica responderei yo que vostede me vai dicir de que ese sistema xa existe. Muchas gracias. Señora Fernández. Ben, pois evidentemente dentro do Partido Socialista estamos completamente a favor da moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego
É verdad que a corrupción é unha lacra desta sociedade, é un reflexo, desgraciadamente, que se dá tamén no ámbito político e que debemos adoptar todas as medidas necesarias para evitalo, non? É verdade que a Unión Europea ven marcando moito a regulación neste senso, a través de determinadas leis as que nos vemos na obriga de transpoñer ao noso dereito, por exemplo, a lei de contratos, que ten un artigo xa determinado para a loita contra o fraude, non? Cando nos gobernábamos, por exemplo, a loita contra o fraude que tiñamos pola EDUSI estaba perfectamente accesible na páxina web, na entrada, na primeira portada que te atopabas. Agora é verdade que existe a posibilidade de facer denuncias, pero vamos, pouco máis que tes que indagar na páxina web ata encontralo. Polo tanto, é preciso que dende o Concello todos nos impliquemos nesta loita e fagamos de todos estes mecanismos a máxima transparencia posible para que a xente sepa a onde ten que acudir en caso de que precise denunciar. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Represas. Sí. Os puntos que se someten a aprobación, vamos a recordalos son: primeiro, que o Concello de Ponteareas implante un sistema interno de información. Segundo, que se adoten as medidas técnicas necesarias para permitir a presentación de comunicacións de maneira anónima. E terceiro, publicar no portal de transparencia toda a información relativa ao funcionamento do sistema. Ben, pois efectivamente, é que este sistema, ustedes traen aquí unha moción pedindo que se implante cando se está implantado. O sea, está na sede electrónica, na parte inferior da página web, pon canle de denuncias. Pinchan aí, clica calquera veciño e introducen as cuestións que consideran pertinentes de forma anónima. Vostedes traen aquí unha moción para decir que implantemos unha canle de denuncias que ahora intentan maquillar dicindo que sea visible, pero os puntos de acordo están claros. O Bloque Nacionalista Galego, co apoio do PSOE, parece ser, pois pídelle ao Goberno Municipal que implante unha canle de denuncias que establezca o mecanismo para colocalo no portal de transparencia e que o difunda. Pero é que xa está no portal de transparencia, xa está creado e xa está publicado. Dicen que non está moi visible. Sabe, unha das medidas que fixo este goberno, das primeiras medidas a chegar ao goberno, foi cambiar a página web municipal. Unha página web máis accesible, vistosa e máis facilmente manexable. Entón, cambiou esa página web, mellorouse, e a canle de denuncias está posta, e agora vostedes veñen a pedirlle ao goberno que en un exercicio de transparencia e de legalidade que implante unha canle de denuncias que xa está. Entón, bueno, parecenos de todo sorprendente. Por suposto que non vamos a apoiar isto, porque que vamos a recoñecer que non está implantado? Vamos a mentirnos a nós mesmos dicindo que está implantado e que está disponible para todos os veciños. É que non ten sentido. Por iso vamos a votar en contra, nada máis. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra o señor Bouzo. Sí, efectivamente, señor Francisco Jesús, para nós o fácil sería, como vostede dixo, que xa estaba aí, dicir, bueno, retirámola porque estamos propoñendo algo que xa existe. Non, pero que non somos conscientes do que estamos propondo e somos conscientes de cal é a realidade. Porque se nos buscamos na web do Concello, onde está? Temos que acceder á sede electrónica, hai que localizar. Non sabemos facelo, pero unha persoa que non está habituada a utilizar a sede electrónica ten que buscar na página do Concello o enlace á sede electrónica e na sede electrónica averiguar que abaixo de todo, despois de baixar toda a página, vai a topar un sitio que vai a poñer canle de denuncias. Entón, nós o que propoñemos é que se faga visible. E é certo que se nos accedemos, por exemplo, se poñemos no buscador da página do Concello denuncias, o que sae un enlace a unha noticia que
unha noticia que fala de denuncias e o Concello aposta para reducir o impacto ambiental, é dicir, lévanos a iso. Pero se unha persoa busca, entra na página do Concello e pon denuncias, non atopa a canle de denuncias. E non só que queremos é que sexa máis visible, que a través do buscador unha persona poida localizala. Vostede, como dice, indicounos, xa indicou unha comisión informativa, que sí, que estaba habilitada a ferramenta, díxonos como se accedía, nos xa sabemos como se accede. É importante que estea así, pero, por exemplo, se collemos un goberno da súa cor, a Deputación de Pontevedra, por exemplo, ten esta ferramenta precisamente no portal de transparencia, con estadísticas sobre as solicitudes realizadas, sobre a súa tramitación, etc. A Xunta de Galicia tamén a ten no apartado de transparencia. O Concello de Pontareas, non. Entón, vostede se presume de que fixe unha nova página web, faga unha nova página web á altura do que as circunstancias requiren. Pero é máis, se vostede considera que os puntos 1 e 2 da moción carecen de contido material, que non teña sentido, podemos aceptar a votación por puntos e aceptar que voten únicamente o terceiro punto, que di publicar no portal de transparencia municipal toda a información relativa ao funcionamento do sistema, os dereitos das persoas informantes e os mecanismos de protección establecidos pola lei. Non me pode vostede negar que isto non está en ningún sitio, non está aprobado, por lo tanto, se vostedes queren, nós estamos dispostos a que se vote por puntos e a que se aprobe este terceiro punto en prol da transparencia para que toda a información relativa a estas denuncias este accesible a todo o mundo, nada máis. Unha cuestión que, aproveitando a moción, no seu día, dende o Partido Socialista, denunciáramos que unha empresa privada pagara a comida do Corpus. A partir de aí, bueno, houve unha regulación que se trouxe este pleno coa ordenanza de patrocinios, ao que nos pedimos acceso aos patrocinios deste ano xa fai meses, pero non obtivemos resposta. Entón, a ver se é posible que se nos dé. Gracias. Vale, moitas grazas. Ten a palabra o señor Represas. Señora Fernández, aí contestou, non houve ninguna tramitación de patrocinio oficial a través do medio da ordenanza. En relación ao punto 3, aceptamos a votación por separado e apoiaremos o punto 3, porque non temos nada que responder. Total transparencia. Chama a atención, non, que vostedes ahora veñan aquí a falar de transparencia e medidas de anticorrupción, non? O PSOE apoiado polo Bloque Nacionalista Galego. Non fai falta explicar o que está pasando, non? En ámbito nacional, o sea, pero non sei se tiño unha bola máxica, porque isto xa presentaron fai uns meses, despois aconteceu todo isto, que pasou. Bueno, pois está claro que o canal de denuncias debe ser do PSOE e non sei que outros canales deben funcionar, porque, bueno, pois isto. Nada máis. Bueno, sí. Sí, brevemente, señor Francisco Jesús, non intente meter todo no mesmo saco. Se coñece un só caso dun cargo do BNG imputado por corrupción, reto a que o diga. Si quere, sacamos a relación dos cargos do Partido Popular imputados por corrupción. E si quere, lembramos que o Partido Popular é a única organización política imputada por corrupción sistematizada. Entón, non nos veñan aquí vostedes a dar exemplo. O PP non está para falar de corrupción, xa lle dixemos moitas veces, vostedes realmente teñeno no seu ADN, así que leccións de corrupción o Partido Popular pode dar moitas, pero leccións de loita contra a corrupción non lle vai a dar a unha organización política que actúa flagrantemente contra calquera caso que se dea que atente contra a ética e contra a moral dunha persoa en exercicio público, ben sexa con corrupción ou con outros asuntos como se está vendo nestes días. Por lo tanto, leccións do Partido Popular cero, e se quere comezamos a relatar todos os casos de corrupción do Partido Popular, pero evidentemente non chegarían nin 4 minutos nin as 4 horas do pleno. Bueno, pasamos a votación. Dígame. De acordo. Pasamos a votación, votamos por puntos. Votos a favor do primeiro punto da moción, abstencións, votos en contra. Votos a favor do segundo punto da moción, abstencións, votos en contra. E votos a favor do terceiro punto da moción.
pasamos a seguinte punto, que imos a tratar, se lles parece tamén, o 14 e o 15 puntos conxuntos, que é a moción presentada polo BNG para a cobertura da praza vacante de pediatría no Centro de Saúde de Pontareas e a moción presentada polos grupos de Pontareas en Común, Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista pola Defensa de Sanidade Pública do Condado, e todos ides a ter 4 minutos. Ten a palabra por parte do BNG a señora Fernández. Vou ter que condensar moitísimo para que dé tempo a tratar as dúas xuntas que exactamente non teñen todo que ver. Son similares, pero non teñen todo que ver. Ben, no pasado mes de xullo foi presentada estas iniciativas porque había unha insuficiente atención pediátrica. Bueno, a historia non cambiou apenas nada dende aquela. De feito, a Xunta de Galiza o único que fai é negarse a admitir estas carencias, mentindo se é preciso, pero todas as familias con menores de 14 anos en Pontareas, na comarca e no resto do país sabe perfectamente cal é a situación. Sabe que se tardan semanas en conseguir atención pediátrica, que moitos centros de saúde non teñen nin os do cadro de persoal, nin apoio, siquera, e que outras localidades aínda están peor, porque encima, coa falta de profesionais, o que está facendo a Xunta é repartilos e compartilos entre distintos centros de saúde, e hai algúns que apenas teñen 4 horas para toda unha semana. Así que nesta situación se pasaron desde todo o verán ata o mes de outubro, e neste último trimestre, pois aínda que aquelas persoas, aqueles profesionais que se foron incorporando das distintas baixas que tiñan, ou vacacións ou demais, bueno, pois todas aquelas que se están producindo agora, incluso nesta época de Nadal, pois non están sendo sustituídas como corresponde. E as familias, bueno, pois teñen que ver como hai que demorar as vacinas, retrasar as revisións, que é fundamental para o desenvolvemento destas crianzas, cando é urxente, pois en esta comarca en concreto se deben trasladar a 50 kilómetros en moitas ocasións, que é no Álvaro Cunqueiro, onde están as urxencias pediátricas. E en Pontareas que acontece? Pois acontece que temos 3 plazas que deberán estar as 3 cubertas, solamente temos cubertas 2 delas, a outra está vacante, non se cubre nin siquiera con personal interino ou sustituto, e esas dúas persoas, eses 2 profesionais, deben atender o cupo de 3 e, ademais, encargarse de todas aquelas nenas e nenos que non teñen pediatra no seu concello. E que acontece co resto dos médicos, que iso figuraba na moción conxunta? Bueno, pois que, por exemplo, se falamos de Pontareas, nos temos que enfrontar con verdadeiros problemas para conseguir unha cita para a medicina de familia. Pois primeiro, por exemplo, atopar que a aplicación este operativa ou que a senda este aberta do médico ou médica correspondente, que non sempre acontece. A cita de receitas, pois, non menos de 12 días, está comprobado desta mesma semana. A cita para a consulta presencial non menos de 15 días ou incluso máis, unha semana, por exemplo, para conseguir unha cita de pediatría, e que acontece cando estamos enfermos e necesitamos, non podemos esperar 1 ou 2 semanas para que nos atendan. Bueno, pois ao final temos que acudir ao PAC de urxencias, o punto de atención continuada de Pontareas, ou temos que acudir, como dixen antes, ás urxencias do Álvaro Cunqueiro. E isto que supón, bueno, pois que se produza un colapso, que os médicos de urxencias lle digan ás persoas que van a atender que eso non sería unha urxencia, e teñen en moitos casos razón, pero o que non se pode estar esperando 15 días a que as infeccións progresen, ou que ao final, por falta de atención, teñamos incluso algún diagnóstico erróneo.
Vou a deixar para a miña seguinte intervención a situación real que estamos vivindo aquí na comarca, porque é penosa de falta de médicos, de compartir pediatras que cando collen as baixas porque están saturados, porque teñen situacións verdadeiras de estrés, ao final tampouco son sustituídos por quen corresponde, que é a Consellería de Sanidade e os Sergas. Grazas. Grazas. Señora Fernández. Ben, pois, finalmente, o que estamos observando día tras día, mes tras mes, é que os máis débiles son os que sufren os recortes do PP. Os recortes do PP en materia sanitaria. E esta é a realidade tristemente de Pontareas. Porque é certo que o PAC de Pontareas é un dos que peor funciona da área sanitaria de Vigo. E isto é lamentable. Eu quero lembrar a este respecto que a señora alcaldesa salía na prensa bombo e platillo anunciando o fichaxe da concelleira, a señora Raquel Plana. Voume referir ao que decían textualmente naquel entonces. Decía a alcaldesa que a especialidade da señora Plana era a medicina de familia, que precisamente esta posición ao frente da atención sanitaria na nosa vila é a que permite coñecer de primeira man as necesidades dos veciños e veciñas de Pontareas. Eu estou segura de que a señora Raquel Plana coñece de primeira man as necesidades dos veciños e veciñas de Pontareas, dos nenos e nenas que tanto necesitan a un pediatra para que os atenda, aos nosos maiores, aos doentes crónicos, a todos os que non temos atención en Pontareas. Di a señora Plana, textualmente na prensa, que a sanidade pública debe funcionar en tempo e forma. Señora Plana, está funcionando a sanidade pública en Pontareas en tempo e forma? Lle pregunto. Por eso aceptou a proposta de Nava Castro e dite textualmente vostede para mellorar a realidade sociosanitaria de Pontareas e a calidade de vida dos seus habitantes. Mellorou a calidade de vida dos veciños e veciñas de Pontareas e a realidade que temos no centro de saúde nestes últimos anos desde que vostede leva a concellería, señora Plana. E finalmente a señora Nava Castro pois define a Raquel cunha muller cunha capacidade para dirixir equipos, coñecedora das necesidades do pobo e que está segura de que aportará novas ideas no ámbito sanitario que farán avanzar a Pontareas. Pode decirme, señora Plana, cal foi algunha desas novas ideas que aportou vostede en materia sanitaria que faga avanzar aos nosos veciños e veciñas en Pontareas? Isto é o lamentable de todo. O lamentable de todo que estamos ante unha política de recortes do Partido Popular que atenta contra as vidas de todos nós. Esa é, tristemente, a realidade que estamos a sufrir. En canto á moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego sobre a cobertura da praza de vacante de pediatría, nos tiñamos presentada unha emenda parcial de engadido que decía instar a Xunta de Galiza a cubrir a praza vacante da especialidade de enfermeiro especialista en xinecoloxía obstetricia, matrona, no Centro de Saúde de Pontareas para poder ter a cobertura necesaria acorde á poboación afectada. En definitiva, necesitamos que cambien as políticas de recortes en materia sanitaria porque vai contra o máis prezado que é a nosa vida. Sencillamente, solo por iso, porque atentan contra a nosa vida. Si me pode contestar a señora Plana sobre todo o que fixo para mellorar a vida dos veciños e veciñas, yo agradezo. Moitas gracias, señora Fernández. Señora Plana. Imos empezar pola última pregunta. Manter aberto o Centro de Saúde de Pontareas, eso foi o que conseguimos, non eu, sino todos os profesionais que estamos no centro. Respecto ao tema da vacante de pediatría, isto é unha cousa que xa teño escrita desde cando foi a presentación da moción,
pero así vamos vendo a evolución. Pontareas conta con 3 pediatras, ¿no? 2 en turno de mañana y 1 en turno deslizante. Del de la mañana, cuando se presentó esto, uno estaba en activo y una plaza vacante por un concurso de traslados, pero que se cubría por sustitución con prolongación de jornada. La persona que estaba haciendo esa prolongación, esa sustitución, tuvo que coger la baja por un imprevisto durante unas semanas en el periodo de verano, donde no contamos con efectivos porque tenemos un problema estructural a nivel de todo el país, entendiendo como país España. De la quenda, o sea, del turno deslizante, en situación de incapacidad temporal y que estaba en ese momento cerca, o sea, a punto de concluir, efectivamente se seguía cubriendo con prolongaciones de jornada que hacía la misma persona que cubría la otra vacante, porque las prolongaciones son jornadas de 4 horas. Hubo unas semanas, en agosto, fueron 2 semanas, 3 semanas, en las que nos faltó esa persona y fue cuando se llevaron las urgencias hablo de Pontareas, al Cunqueiro. Ya me parece, bueno, no sé, creo que el tema sanitario no es un tema de competencia municipal, vengo aquí a hablar en calidad de concelleira de Sanidad y por eso estas explicaciones, pero tener que venir a dar explicaciones también de si faltan pediatras en el resto de la comarca, no sé, me parece que a lo mejor esas preguntas deberíamos llevarlas directamente al Sergas, que ya están enviadas y esto ya está puesto en conocimiento del Sergas. Pero quiero decir, también tenemos que saber dónde estamos. Vale, lo de la decisión del Gobierno del PP de mantener sin servicio de pediatría otros centros de la comarca es una manera de contar las cosas, un estilo un poco torticero, por otra parte. Por motivos de prevención de riesgos laborales, la situación es que todas las mujeres pediatras en activo durante el periodo de gestación, durante los primeros meses de gestación, bueno, durante el periodo de gestación, no pueden atender a niños menores de 3 años. Entonces, esta norma de prevención que ustedes, además, están a favor de todo este sistema de prevención, obviamente, quedó aclarado antes, hace que en un momento en el que tenemos un déficit estructural de pediatras no demos hecho la cobertura de todas estas personas. Si hay en centros de pediatra único, si ese pediatra no puede atender a los niños menores de 3 años, no tenemos pediatras para sustituirlo. Vale. Más cosas. Bueno, y que es claro, que volvemos a lo de siempre, esto y lo de los médicos de familia, que es un problema estructural que no es causa de un color, porque parece que lo queremos todo enviar a un tal. Yo creo que el tema sanitario, creo que debemos aparcar un poco la ideología, tenemos que luchar por un sistema sanitario público, que yo creo que todos los que estamos aquí presentes estamos a favor de él. Y todos tenemos que mirar la mochilita que llevamos detrás, porque a esta situación no se llegó de un día para otro. Y hay mucho que decir pues, de lo que se hace en Madrid y de lo que está pasando actualmente, de lo que va a pasar y de lo que se está complicando más. O sea, es que es como un poquito irónico. Respecto a lo de la pediatría, volvemos. La situación de pediatra, modelo pediátrico primaria, solamente se da en España, Italia y Grecia. El modelo médico de familia, que es el que atiende a los niños en atención primaria, se da en Reino Unido, Francia, Alemania, países nórdicos, Países Bajos, Portugal, Bélgica y Austria. Es decir, que los pediatras solamente en estos países solamente prestan atención en las consultas especializadas del hospital. Esta es la tendencia general y es a donde vamos. Migrar a este modelo médico donde por la escasez de pediatras serán los médicos de familia que asuman la atención de los niños. Entonces, quiero decir, no es lo que está pasando, pero es el camino que ya, de hecho, ya ha pasado en otros países en Europa. Entonces tenemos que ir viendo dónde estamos. Podéis ir rematando. Bueno, pues sigo después. Señora Fernández. Se trae esta moción aquí, señora Plana, porque a situación da comarca afecta a Pontareas directamente, non é alleo. Por eso decía antes que os profesionais de pediatría estaban atendendo o resto das familias da comarca, porque na seu centro de saúde non había ninguén que pudera atendelos. Porque en Salvaterra, en este momento, faltan 3 médicos e están sen pediatra porque está de vacacións.
Mondariz comparte o pediatra con Covelo 4 horas un día a semana solo, 4 horas un día a semana. Nas Neves un médico de 3 plazas e comparte con Arbo pediatra. Tarda un mes en poder realizar as analíticas en Arbo. Na Caniza 2 médicos de 3 plazas e no verán estiveronse ningún e comparte pediatra con Crecente. A Crecente vai un só día media xornada. Non solamente, media xornada a Crecente e media xornada a Caniza, os xoves. Xa me dirá que fan con esa atención. E en Pontareas, como lle decía, o sea, dos 15 médicos que debía haber, vostede mesma nos pode dicir cantos temos na plantilla, no cadro de persoal, pero non hai 15, vamos, ni parecido. Temos sorte cando hai 10. E 2 pediatras de 3 plazas. Eso é o que hai permanentemente, o que hai en cuadro. E outra cousa é o deslizante, esas cousas, eses tetris que fai a Consellería e que non solventa nada. En eso sí que son de verdade especialistas. E os profesionais é un problema estrutural, claro, un problema estrutural producido por vostedes, aquí e no Estado, cando lle tocou gobernar tamén, de non crear as plazas que eran necesarias. No, bueno, como ten que ser unha profesión elitista, pois cantas menos mellor, verdad? Agora estamos pagando esas consecuencias e ao final os profesionais que bastante fan o seu traballo moi ben, por certo, pois a maioría da xente sobrevive gracias a que eles teñen unha gran vocación e nos atenden como corresponde para o pouco tempo que teñen e para o moito que vostedes os asfixian, digamos. Bueno, pois o que están solicitando con estas folgas intermitentes que están convocando, bueno, pois é un traballo digno, como todo mundo, os seus dereitos profesionais e laborais, dende logo, sí que é un problema totalmente ideolóxico das persoas que practican a súa ideoloxía, de non facer o demais, de non tomar as medidas necesarias para que isto non aconteza e que os profesionais collan estas plazas, non se vayan a outras localidades ou outras comunidades autónomas. Así que este goberno tamén deben aclarar, por certo, que cuestións reclamaron e que caso lles fixeron, ao final, por que? Todo o que prometían, como xa se dixo aquí, parece que vostede viña de salvadora da sanidade pública, se demostrou que era o contrario. Vostede é unha das principais culpables de que o Centro de Saúde de Pontareas este na situación na que se atopa en este momento. Gracias. Ten a señora Fernández a palabra. Ben, pois a verdade é que non salimos do noso asombro, señora Plana. Di vostede que a Xunta, polo visto, tiña pensado pechar o Centro de Saúde de Pontareas. Increíble, increíble. Vostede di que o que fixo vostede é mantelo aberto. Mantelo... Se vostede, ao seu logro foi mantelo aberto, que nos quere decir? No dialoguen, por favor. Se vostede di que o seu logro foi mantelo aberto, que nos quere decir? Que ia ser pechado. Vamos, digo eu, blanco en botella. Señora Plana, mire, Quirón Salud, Rivera Salud, sónalle. Ese é o seu modelo, o modelo onde está vostede do Partido Popular de servizo público. Dios nos libre do servizo público que pretenden vostedes para a sanidade. Porque ese é o modelo. E mire, eu me refiro a vostede na súa calidade de concelleira de sanidade. De concelleira de sanidade. Vostede afirmou que aceptaba a proposta de Nava Castro para mellorar a realidade sociosanitaria de Pontareas e a calidade de vida dos seus habitantes. Señora Plana, vostede ha fracasado. Nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Plana. Bueno, acepto totalmente la crítica del cargo político, porque para eso estamos aquí, y me parece una falta de respeto que se me cuestione mi trayectoria profesional como técnico de salud por alguien que es ajeno a la profesión, que no tiene ni idea de lo que está diciendo. Entonces, lo de profesión elitista no soy yo ni somos nosotros los que ya somos médicos los que negamos la entrada en las facultades, los que limitamos las plazas
para las especialidades y demás. Eso más bien cae por el centro de España. Los niños de los otros centros donde no hay pediatra se derivan al hospital, que no está a 50 kilómetros, está a 27 o a 30, dependiendo de dónde vayamos. Los tetris, que le llama de la forma esa de que organizamos la plantilla con los turnos deslizantes, pues es una de las formas que garantizan de que tengamos médicos aquí, porque si no, en plaza de tarde, habiendo plaza de mañana libre en Vigo, aquí no viene nadie. Vale, entonces, luego, haciendo bueno, o sea, es que menudo favor le están haciendo ustedes a la población en Pontareas, con todas estas críticas destructivas, en vez de intentar hacer algo constructivo por algo que se supone que les interesa, que es la sanidad pública. Entonces, uno de los motivos ya es que la gente está harta de todo lo que se dice en este Concello de la Sanidad Pública. Que yo soy la culpable de la situación actual del centro de salud, vamos, eso es, bueno, no sé, o sea, yo no tengo superiores, no hay nadie que esté por encima de mí, es que no lo puedo entender, pero bueno, la ignorancia es muy atrevida. Que el PAD de Pontareas es uno de los peor que funciona del área de Vigo, todo lo contrario. Retraso en las vacunas, salvo en los niños menores de 1 año, que se mantienen las fechas de las vacunas, en los demás tenemos 12 meses para poder administrar la vacuna. Ideas para mejorar el ámbito sociosanitario de Pontareas. Hombre, pues estamos teniendo que reconstruir todos los edificios de centros sociales porque se nos caían encima. Hasta el centro de salud lo tenemos que reconstruir y mantener abierto el centro de salud, pues claro, porque cuando la gente está hasta el moño hay que tirar mucho de la gente para que siga aquí al pie del cañón, aunque la situación sea difícil, y lo estamos consiguiendo y mantenemos el centro abierto y va a seguir abierto, por supuesto. Y la gente se está esforzando muchísimo y yo creo que aquí de los profesionales del centro de salud no se puede decir ni mu, de verdad, ni mu. Muchas gracias. Turno de Peche. Evidentemente que dos profesionales non se pode decir nada, porque o dan todo todos os días, pese a que vostedes os machacan, cada vez teñen máis funcións, máis cupo, máis persoas que atender e menos medios. Eso é a realidade. E a realidade tamén é que, bueno, que está nos saindo a sanidade pública, está nos salindo cara, non porque custe, saldría bastante máis barato en vez de desviar os fondos que se están destinando ao sector privado, está claro. E vostedes, se algo ten para gabarse, vostede e o resto do seu goberno, bueno, impulsar ese centro de saúde novo, certamente, que vai a estar situado pois diante da clínica privada, sí, da súa familia, verdad? Eso. Sí. Señora Plana. Sí. Señora Plana. Pero parecido, pero usted é a súa tónica, eso é o que sabe facer vostede. Esa réplica é a que sabe, cando non hai argumentos é o que se recurre aos insultos. Bueno, eu lle digo que eso... Sí, no, eso é demostrable. Justamente, o centro de saúde vai a ir. O que lle terá que decir a poboación é que con semellante centro de saúde, que médicos e que pediatras vamos a ter ali, home? Que vai meter ali? Pasamos a votación. Votos. Por alusiones. Exactamente, no van a tener. Pasamos a votación. Votos a favor da moción do Bloque Nacionalista Galego para a cobertura da praza vacante de pediatría no Centro de Saúde de Pontareas. Abstencións. Votos en contra. Pasamos á seguinte moción presentada polos grupos do Pontareas en Común, Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista pola defensa da sanidade pública do Condado. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? No tienen la palabra, no, ninguna.
Señora Plana, no tiene la palabra. No tiene. Sí. Muy bien. Pasamos a la moción presentada por el Partido Socialista para instar a la Xunta de Galicia a la aceptación de la condonación de la deuda formulada polo Goberno de España. Señora Fernández. Ben, o noso Concello, como institución máis próxima á veciñanza, non pode quedar calado diante dunha decisión que marcará o futuro financiero de Galicia durante décadas. O Goberno de España puso en riba da mesa unha medida histórica que é a condonación dunha parte importante da débeda das comunidades autónomas do réxime común. A situación é clara e os feitos son irrefutables. Galicia é, obxectivamente, unha das comunidades máis beneficiadas pola proposta de condonación de débeda impulsada polo Executivo Central. A medida suporía a asunción por parte do Estado de ata 4.010 millóns de euros de débeda, unha cifra moi relevante que representa o 33% da débeda total galega, actualmente superior aos 12.000 millóns de euros. Non falamos de cifras menores nin de beneficios abstractos, falamos da posibilidade de reducir nun terzo a débeda autonómica co Estado, de xerar un aforro estimado de arredor de 100 millóns de euros en xuros anuais durante a próxima década e de liberar así recursos para reforzar as políticas públicas fundamentais que demandan os galegos e as galegas en sanidade, educación, dependencia, loita contra o lume e servizos sociais, así como o financiamento dos concellos, é dicir, de todo o que levamos falado esta noite. Porén, e pese á contundencia destes datos, o presidente da Xunta de Galicia optou por rexeitar de plano esta proposta, cualificándoa de trampa fiscal ou de cesión ao independentismo catalán. Esta decisión non responde ao interese de Galicia, senón a unha estrategia de confrontación partidista marcada pola Dirección Nacional do Partido Popular, que decidiu opoñerse a calquera medida que emane do Goberno de España, mesmo cando esa medida é positiva e beneficiosa para a nosa terra. A contradición do señor Rueda é mayúscula. Abonda con lembrar que en 2023 o PP de Galicia reclamaba medidas compensatorias para a nosa comunidade cando se anunciou a condonación parcial da débeda de Cataluña. O que antes se reclamaba con vehemencia, hoxe rexeítase con desdén. Como pode xustificar o señor Rueda que o que antes consideraba necesario agora, cando é máis beneficioso para Galicia, se converta nunha suposta trampa? A explicación non está na coherencia política nin na defensa de Galicia, senón na sumisión á estrategia nacional do seu partido. O señor Rueda preferiu aliñarse con non a todo de Feijóo antes que exercer como presidente de todos os galegos e galegas. A negativa non responde a razóns técnicas nin económicas, porque o aforro de xuros e a redución de débeda son obxectivamente positivos, senón a un cálculo político baseado no enfrontamento co Goberno de España. Galicia, por tanto, queda refén da confrontación partidista. A actitude da Xunta evidenciouse ademais en múltiples plantóns nas reunións técnicas convocadas polo Ministerio de Facenda para explicar a medida. O 26 de febreiro de 2025, os conselleiros de Facenda das comunidades gobernadas polo Partido Popular abandonaron en bloque o Consello da Política Fiscal e Financiera no que se votaba a quita, impedindo así un debate sosegado e un exercicio de responsabilidade institucional. Posteriormente, o 26 de marzo do 25, a delegación galega volveu a abandonar unha reunión técnica aos 5 minutos de comezar, negándose sequera a escoitar detalles da proposta e a discutir a súa aplicación concreta en Galicia. Estes desplantes, que poderían parecer simples estos políticos, constitúen en realidade unha renuncia expresa a defender os intereses de Galiza nos espazos onde se toman as decisións que afectan ao noso futuro financeiro. Ben, o presidente da Xunta de Galicia debe elixir entre Galicia ou Feijóo, entre a confrontación partidista ou o interese xeral da nosa terra. O rexeitamento á quita da débeda é unha irresponsabilidade absoluta que acabará pasándolle factura a Galicia. Cada euro que se condona é un euro que Galicia deixa de deber e que pode destinar a mellorar os servizos públicos. Estamos ante un... rematando. Remato xa, paso aos acordos. Entón,
Presentamos os seguintes acordos. Un, instar a Xunta de Galicia a aceptar a proposta de condonación de débeda formulada polo Goberno de España que suporía a asunción do Estado de 4.010 millóns de euros de débeda, reducindo nun terzo o endebedamento autonómico e xerando un aforro de 100 millóns de euros anuais en xuros. Segundo, expresar o seu rexeitamento á estrategia de confrontación adoptada polo Goberno galego en relación coa condonación da débeda por antepoñer intereses partidistas aos intereses xerais de Galicia. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a abandonar plantexamentos de bloqueo no marco do Consello de Política Fiscal e Financiera e das Comisións Técnicas de Financiamento Autonómico e a participar de maneira leal, constructiva e responsable na negociación do novo sistema de financiamento, garantindo a defensa dos intereses xerais de Galicia e evitando a práctica de ausencias ou negativas sistemáticas que debilitan a posición da nosa comunidade. 4 e último, dar traslado deste acordo á Presidencia da Xunta de Galicia, Consellería de Facenda e Administración Pública, Presidencia do Parlamento de Galicia e os grupos parlamentarios con representación na Cámara. Ten a palabra a señora Fernández. Está claro que o Partido Popular no Goberno da Xunta debe rectificar a súa posición sobre a condonación da débeda a Galicia de máis de 4.000 millóns de euros negociada polo BNG e o Partido Socialista no Pacto de Investidura e que foi aprobada últimamente no Consello de Ministros. Eu creo que todo o mundo se dá conta de que é unha oportunidade histórica que o BNG conseguiu para que Galicia se pudera beneficiar agora e que non se pode desaproveitar. Non se pode permitir que estos 4.010 millóns de euros se perdan para reducir unha débeda que, hai que lembrar, o Partido Popular triplicou nos últimos anos de goberno e que hoxe supera máis dos 12.800 millóns de euros, máis tendo en conta que nos orzamentos aprobados agora para 2026 a Xunta vai gastar máis na débeda que ten que en política social, por exemplo. Así que deberán rectificar e abandonar o sectarismo do señor Feijóo que está impoñendo a negativa galega, aceptar a quita e aforrarse ter que pagar eses 4.010 millóns. É unha sumisión absoluta a Génova e debe impoñerse, por fin, de unha vez por todas, non de perfil, sino de lado de todos os galegos e galegas, defendendo os seus intereses fronte aos intereses partidistas desta persoa que tan solamente ten como objetivo acadar a presidencia do Estado. O Partido Popular debe negociar así co Goberno do Estado as condicións da condonación en caso de que estas non sexan do seu agrado e facilitar a súa tramitación no Congreso tal e como van a facer outros territorios do Estado, porque a estas alturas ninguén se cree que unha quita non vai a ser beneficiosa para o noso país. Sabemos que Galiza ten un importante problema coa súa débeda, como decía, triplicada polo Partido Popular en todos estes anos de goberno e, polo tanto, non podemos quedar atrás desaproveitando esta gran oportunidade, como decía, todas o resto das comunidades autónomas van a aceptar. Isto conseguiría ou suporía poder reinvertir moitísimos máis recursos en todos aqueles servicios públicos esenciais que necesitamos, como educación, sanidade ou a dependencia. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Represa. Sí, bueno, isto é moi fácil de entender. Venden aquí que, o Goberno de España, o señor Sánchez, ese corrupto, non? O seu equipo, tal cual. Vamos a perdonarlle a deuda a Galicia porque sí. Mira, están garantizando a permanencia no goberno do señor, co apoio do señor Puigdemont, que Cataluña é a comunidade que máis debe ao Estado español. Entón, o pacto para mantener a gobernabilidade de España é, perdónenche non sei cantos miles de millóns a cambio de que me votes a favor e que continues no goberno. Iso que pasa? E Galicia é a comunidade que menos debe ao Estado español. A que menos debe. Vostedes contan aí un conto que contas non fixeron. Contos moitos, contas ningunha. E despois, inda por riba, dicen un mensaxe dicindo é que si Galicia lle perdonan a deuda, que non, a Comunidade Autónoma de Galicia non está interesada en que lle perdonen a deuda, vamos pagando pouco a pouco, como se fora un préstamo bancario, pouco a pouco, pero se lle perdonan a deuda vai poder gastar en mellorar os servicios públicos, pero que iso é mentira.
Iso é mentira. É máis que sabe do Partido Socialista. Lei de estabilidade orzamentaria. Vostedes fai escasamente medio ano aprobaron a reactivación da regla de gasto vinculada á lei de estabilidade orzamentaria. Sabe que significa iso? Que a condonación da deuda non se pode reinvertir en novo gasto público. Non se pode. Non se pode. Non, é que ahora ríense, é que non teñen nin idea do que traen aquí. Non que teñen nin idea. Non, sí, claro. Non, é que é bo que lle explique en lenguaxe así un pouco máis didáctico, porque non entenden nada, e non estamos dialogando, e pídolle respeto, porque vostede nunca fala, menos mal, pero cando fala tamén dá bastante... Espere un momentito, señor Represas. Señora Gil, vostede non ten a palabra. E sí que me parece efectivamente unha falta de respeto. Non, unha falta de respeto por parte de vostede. Non ten a palabra nin ten dereito a chamarlle a atención en este momento. Non ten a palabra. Señora Gil, non ten a palabra. Parece ser que estes días non ven nada ben. Nótase que teñen ganas de alborotar aquí bastante. Non queren despedir ben o ano, non? Con tranquilidade, sin insultos, sin a falta de respeto, non? Non, gustalle o alboroto e continuar así, finalizar como empezaron. Seguro que o ano que ven pois seguirá todo igual. Sigo, despois, señora Fernández, usted que se queixa agora? Que se queixa? Vostede a este concelleiro, a diferentes concelleiros desta bancada lle chaman corruptos, ineptos, ladróns, caciques. Que se queixa? Se vostedes son os maiores irresponsables e maleducados que hai aquí neste pleno. Que se queixa? Que pasa? Que cando lle dicen as cousas e a verdade, vostedes moléstanse. E non vou a baixar o volumen, porque hai que ser bastante necio para traer aquí unha moción que dice que, perdonamos a deuda, e con eses cartos podemos mellorar os servizos públicos. Porque iso é mentira, porque hai unha lei de estabilidade orzamentaria que o señor Sánchez, do goberno do Partido Socialista apoiado por o Bloque Nacionalista Galego, reactivou fai escasamente 6 meses, que impide isto. E sabes por que se fixo iso? Para garantizar os votos e a sustentabilidade no goberno do señor Sánchez, colapsado pola corrupción, con compañeros de goberno na cárcel. Pero, por favor, home, tiñan un pouco de vergoña e primeiro, antes de traer aquí, o que lle mandan traer, lean, só lle digo unha reseña. Lei de estabilidade orzamentaria. Por moito que nos condonen a débeda, non se pode reinvertir en gasto público. Oxalá, pídolle que lle digan tamén ao señor presidente que o faga, por favor. Moitas grazas. Ben, señor concelleiro, non fai falta que se alporice vostede. Non fai falta que se alporice. Lle vou a decir unha cousa, é vostede un completo maleducado. En primeiro lugar, vostede non é quen para chamar corrupto a unha persoa sen demostralo. E a presidencia debería ordenarlle que retire vostede esas palabras. Eu pídolle que retire vostede esa palabra. Señora Fernández, sinceramente, si a presidencia se refire a mí... Sí, claro. Sí. Hombre. Pois eu creo que tería que pedir outras cousas. Primeiro, pedirlle perdón a señora Plana. Eu non lle faltei o respeto a señora Plana. En que momento? Cando lle faltei eu o respeto? Sí. Eu non insultei a señora Plana, Eu non lle faltei o respeto, perdone. Eu falei ademais referíme a ela na súa trayectoria política. Eu non lle faltei o respeto a señora Plana. É unha compañeira desta corporación municipal e vostede o que estás pedindo é para un señor ajeno a esta corporación, respeto. Eu estou dicindo, xa que lle é tan sensible con as faltas de respeto, o primeiro que debería pedir é respeto a unha compañeira que aquí mesmo estiveron atacándoa. E simplemente por alzar a voz como alzan en ocasións membros desta corporación,
pois, vamos, creo que sí que non teñen razón de ser en pedir respeto por elevar un pouquiño máis a voz cando sabemos aquí todos como se falan. Pero si queren que a partir de agora pois pidamos respeto constantemente, non pasa nada, que por parte da presidencia o fará, pero con todos os membros da corporación municipal. Ben, non sei se vai conseguir vostede educación en determinadas persoas. Señor Represas, eu non sei se vostede non sabe ou quere facer tonto a xente. Me quere vostede decir que a Xunta de Galicia cos 100 millóns de euros en xuros, iso non se invirte en sanidade, en educación, en dependencia? Veña xa, señor Represas, por favor, en financiamento aos concellos. O que pasa é que vostedes están aí inmersos nese non, todo non. E para que a xente o entenda, isto é como quen ten que pagar unha hipoteca, lle ven e lle din, oye, imos pagarche parte da hipoteca, ti non te preocupes que xa che queda menos para pagar. El di, no, por favor, entendes? Eu quero seguir pagando xuros e veña a pagar xuros da débeda que teño. Bueno, pois iso é o que están a facer vostedes, señor Represas. E isto, lamentablemente, afectanos a nós como Concello, porque se tivésemos máis cartos, mellores servizos podríamos prestar. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, señor Francisco Jesús, é vostede un político impresentable. E o que acaba de facer, vamos, foi todo un show e representa o que vostede é aquí neste pleno e o que vostede fai habitualmente. Ben, falta de respeto, insultos e todo eso, bueno, eso lle representa a vostedes perfectamente. E mire, vostede decía que era moi fácil de entender e quería aquí dar unha explicación magistral, eso sí, a gritos, a berros. Eso sí, o fixo ben. Pois é tan fácil de entender que lle pode comentar ás familias galegas que si a entidade bancaria donde teñen depositada a súa hipoteca ou crédito lle condona, por exemplo, un tercio da débeda, como neste caso, por exemplo, que dirían as familias? Farían as contas que usted fai? Non, simplemente aceptarían e quedarían exentos de pagar esa cantidade. Que é o que lle vai pasar a Xunta se acepta que é o que debe facer o señor Rueda? É o que debe facer. Ben, e se deixan, decía vostede, non sei que, de todas esas normas que agora vostede é abogado tamén e o sabe e o entende todo. Ben, pois desde a Xunta deixan de pagar solamente con que deixen de pagar os intereses que corresponderían todos os anos, que vostede, como debe saber, se paga parte do capital que se debe e parte en intereses. Bueno, solamente cos intereses xa se podría recapitalizar outras partidas que se podían destinar para servicios básicos e fundamentais para a cidadanía, que ao final o que lle importa. E resumindo, ao final o que está acontecendo é que o PP desde Madrid ordena, Rueda obedece e quen perde é Galiza. Moitas grazas. Ten a palabra, señor Represa. Sí, señora Fernández, sabe o que pasa cando unha persona ou a ignorancia faise atrevida? Que converte a unha persoa en peligrosa. A ignorancia atrevida converte a unha persoa en peligrosa. E iso que lle está pasando a vostede. A ignorancia atrevida converte-a en peligrosa. E isto é así. Mire, e sabe por qué? Porque vostede pon un exemplo de un banco, dunha persoa. Está moi ben, efectivamente. Pero que a administración pública non é o mismo que a vida privada. Na vida privada vostede pode facer eso, pero na administración pública non. Lei de estabilidade orzamentaria impide utilizar o diñeiro que chega para condenar a débeda para novos servicios e refinanciamento de calquer outro. O impide. Nótase que vostede da administración pública ten, a ignorancia atrevida converte unha persoa en peligrosa.
Isto é o que lle está pasando a vostede agora mesmo. E, mira, tanto negociaron na Galiza, non sei donde, ali, con Ana Pontón, en Néstor Rego, todo, mira, dixeron que o peaje da P9 iba a baixar, non? Ou a suprimir, non foi, co señor Sánchez. O acordo histórico, quitamos o peaxe da P9. Non só lo quitaron, senón que sigue subindo, non? Iso a súa negociación maravillosa. Non o digo eu, digo o que pase co coche. Sí, non, bueno, ahora chamámoslle carros aquí neste pleno, non coches. Bueno, en esa Galiza tan maravillosa que non ten apertura de miras, non? Insisto, porque a ignorancia atrevida converte unha persoa en peligrosa, trae e ven aquí a decir un discurso, o sea, que é completamente mentira. Señora Fernández, insisto, pídelle ao señor Sánchez, por favor, de miña parte, inda que eu son nada, ou igual de parte da alcaldesa, que sí que é a que nos representa a todos os veciños, que, por favor, podamos invertir o diñeiro que nos dan da Administración Pública para condenar débeda en incrementar os servicios públicos. Entón, se consigue, votaremos a favor. Que turno de peche ou pasamos a votación? Ten a turno. Señor Represas, está vostede moi perdido, moi perdido. Que veña vostede falar da P9, esos 25 anos de concesión ilegal que estipulou o señor Feijóo, o señor Rajoy, e que mándatela, señor Represas, mándatela. En fin, insisto, aforraríamos 100 millóns en xuros. 100 millóns que sí se empregan para servizos públicos que tanta falta nos fai. Eu non lle vou a dar ningún recado, señor Sánchez. O que ten que facer vostede é dedicarse a xestionar este concello. Iso é o que ten que facer vostede, xestionar económicamente este concello, nada máis. Moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor da moción presentada polo Partido Socialista para instar a Xunta de Galicia a aceptación da condonación da débeda formulada polo Goberno de España. Abstencións, votos en contra. Pasamos á seguinte moción presentada polo Partido Socialista sobre o apoio ao pobo palestino en favor de paz en Gaza. Ten a palabra o señor Pérez. Sí, bueno, este punto vamos a proceder a retiralo porque, bueno, desde que se trouxo, pois cambiou e sí que aproveitamos para instar a goberna que siga a que cumpla o acordo plenario, mostre o seu apoio ao povo palestino, que aunque hoxe non estamos focos sobre ele, sigue habendo asesinatos e mortes ali todos os meses. Nada máis. Moitas grazas. Pois pasamos ao seguinte punto, que é a moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Socialista en favor de defensa da convivencia tras os ataques a sedes de partidos políticos. Ten a palabra a señora Fernández. No seu preámbulo, a Constitución española sinala a vontade do pobo español de garantir a convivencia, mentres que o seu primeiro artigo establece que a liberdade, a xustiza, a igualdade e o pluralismo político son os valores superiores do noso ordenamento xurídico. Pola súa banda, o artigo 9 da Constitución española no seu apartado segundo establece que corresponde aos poderes públicos promover as condicións para que a liberdade e a igualdade do individuo e dos grupos nos que se integra sexan reais e efectivas, remover os obstáculos que impidan ou dificulten a súa plenitude e facilitar a participación de todos os cidadáns na vida política, económica, cultural e social. Dende hai uns anos, a convivencia está a ser ameazada por comportamentos inadmisibles nunha democracia, froito da máis absoluta intolerancia cara a quen pensa diferente, atacando claramente a liberdade e o pluralismo político. Son comportamentos que se focalizan no principal partido do Goberno de España e que dunha forma totalmente antidemocrática refliten que non se asume o resultado electoral do 23 de xullo de 2023. Eses comportamentos comezan coa violencia verbal, en particular cara ao presidente do Goberno, como acabamos de escoitar por parte do señor Represas, pero tamén cara a moitos membros do seu partido político.
Violencia que se escoita dende as tribunas parlamentarias, nas comparecencias públicas e de forma moi virulenta nas redes sociais, cun acoso arrepiante, especialmente cando se dirixe a mulleres, cunha linguaxe denigrante que non se pode consentir. A violencia verbal é o paso previo para que se produza a violencia física. Dirixentes políticos acosados nas redes ou na rúa, centos de sedes do Partido Socialista aldraxadas, nalgún caso con risco para a integridade física dos seus militantes e tamén agresións físicas a algún dirixente desa organización. Esta violencia comezou a mostrarse tamén nalgunha sede do Partido Popular, como a de Huesca, o que recibiu a condena contundente por parte do Partido Socialista. En moitas ocasións o acoso exercítase dende o anonimato. Noutras, a citadores de ultradereita que se fan pasar por xornalistas a soldo de pseudomedios de comunicación financiados con diñeiro público, capaces de reventar roldas de prensa no Congreso dos Diputados ou de non respetar a mínima intimidade de calquera persoa. Este tipo de condutas non só se dirixen a políticos, senón tamén a profesionais dos medios de comunicación, ONGs, sindicatos, plataformas cidadáns, que son tamén obxecto de acoso físico ou nas redes, tratando de amedrentar a quen con amparo institucional quere exercer a súa liberdade de informar e opinar. Os discursos agresivos e de odio son violencia verbal e o caldo de cultivo para a violencia física, pero hai outro comportamento que non podemos pasar por alto, o silencio, que pode entenderse como complicidade e a falta de condena que se converten nunha acción connivente, xa que os violentos non senten ningún reproche moral polas súas accións. Por outra banda, todo forma parte dunha estrategia para desmobilizar a parte da cidadanía á hora de votar e, o que tamén é gravísimo, disuadir a quen quere achegarse á política como consecuencia de estado de medo que se pretende xerar o que supón un grave atentado contra a democracia mesma. Consideramos que estes feitos e actitudes son intolerables dende un punto de vista democrático, dende a defensa dos dereitos humanos e dende os valores da nosa Constitución. Por todo, presentamos ao Pleno esta moción cos seguintes acordos. 1. Condena os ataques a partidos políticos, incluindo o ataque ás súas sedes, o acoso físico e virtual e as agresións físicas aos seus cargos, entre os que destacan o recente da sede do Partido Popular en Huesca e os sufridos por máis de 200 sedes do Partido Socialista, algún deles con explosivos caseiros como o acaecido na súa sede de Santander ou a agresión sufrida polo presidente do Consello Comarcal do Bierzo. 2. Rexeitar os ataques de análoga natureza dirixidos contra profesionais dos medios de comunicación, ONGs, sindicatos, plataformas cidadáns e contra calquera cidadán ou cidadá que de maneira libre e democrática quere participar nos debates públicos. 3. Denunciar que ditos ataques forman parte dunha campaña orquestada co fin de atacar as bases da convivencia democrática. E 4. Instar as formacións políticas a non usar mensaxes que só promoven o odio cara aos adversarios políticos e invita a traballar a todas as forzas políticas para expulsar do debate público o insulto e o odio en aras de reforzar a nosa convivencia e os valores democráticos que dende 1978 se deron e rexeron a vida de todos os españois e que conviven connosco. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Bouzón. Sí, moitas grazas, presidenta. Pois non hai moito que engadir, non? Efectivamente, estamos en democracia, por moito que, claro, neste concello cada vez pareza menos. Entón, todas as cuestións que destacou a concellera socialista son evidentemente repudiables e, bueno, pues nos manifestamos todo o noso acordo e toda a nosa condena a ese tipo de actos veñan de que veñan, non? Pero claro, pedirlle ao Partido Popular que o faga, pois é como pedirlle mazás a un limoeiro, non? Porque, claro, pedirlle ao Partido Popular en Ponteareas, vendo cal é a súa dinámica actual de crispación, de querer converter todo nunha lameira, de non querer utilizar a política como unha ferramenta para mellorar a situación e a vida das persoas, das veciñas e dos veciños. É moi gracioso para os concelleiros do Partido Popular. Claro,
estámoslo vendo, é dicir, están querendo confrontar cando alguén Señor Francisco Jesús, vostede non era do respecto. A ver se ao final vai ser que vostede é un maleducado. Pois como dicía, como lle vamos a pedir ao Partido Popular cando a súa estrategia está sendo a confrontación? E xa estamos vendo. Se hai un conflicto social, la culpa es del BNG. E vai decir despois o señor Francisco Jesús e de la CIGA, que xa mirei que anotou aí la CIGA, la CIGA. Ese es el problema todo. Por qué? Porque vostedes están centrados en facerlle oposición a oposición. Porque vostedes o que queren é facer ruido, desplegar cortinas de fume, como do centro de saúde, non? O do centro de saúde. Vamos a falar dun centro de saúde porque así non se fala da situación real da sanidade pública, non? Entón vostedes son uns expertos niso. E máis, aquí a nivel local, o PP a día de hoxe aínda non se pronunciou sobre os discursos de odio dun axente electoral en Ponteareas en febreiro do ano 2024, con publicacións miserables, machistas e groseiras. Aínda non se pronunciaron, señores do Partido Popular, nin se pronunciaron, nin tomaron medidas. Bueno, sí que tomaron medidas. Incluílo na dirección local do Partido Popular. Esa é a súa loita contra esas actitudes. A min, dende logo, daríame vergoña compartir, xa non digo vida, pero compartir espazos políticos con persoas que fan esas declaracións públicas tan groseiras, tan machistas e que atentan contra a democracia. Por lo tanto, eu insisto, pedirlle ao Partido Popular isto é como pedirlle mazás a un limoeiro. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Represa. Ao que, señor Bouzó, voulle dedicar uns minutos, porque o que dá vergoña é que vostede, como persoa condenada en arresto domiciliario por facer unhas pintadas contra un compañeiro do PSOE, o sea, entre vostedes, e vostede estuvo condenado e arrestado no seu domicilio, veña aquí a dar leccións contra a convivencia política. Vostede, iso sí que ter cara armada e, bueno, ter vergoña. O sea, vostede, que a nivel persoal estuvo en arresto domiciliario, non estuve eu, nin estuvo a señora Plana, nin estuvo ninguén deste goberno. Vostede foi o único desta corporación que estuvo arrestado domiciliariamente por facer unhas pintadas contra un compañero do Partido Socialista. Sí. Que dices? A ver se pilla que aquí vostede non ten pasado. Entonces, debería pedirlle perdón ou por presentar esta moción de convivencia entre partidos políticos aos señores do Partido Socialista. Ou non? Porque foi un gamberro, estivo arrestado na súa casa. Sí, que di, eu digo tonterías. Sí. Buscamos a noticia tamén, se queres vou a sacalo. Ben, e sigo. Non, é que díxenlle que lle iba a dedicar uns minutos, pero ainda teño máis, Ben, e despois, é que vostede é bastante vergoñento, o sea, unha persona que está arrestado domiciliariamente por facer pintadas contra un compañero do Partido Socialista, vostede cree que ten aquí unha dignidade de vir aquí a decir algo? Que estuvo arrestado no domicilio, arrestado por facer pintadas. Que foi un gamberro. Non, é unha risa. É unha vergoña. É que vostede presentese nunha lista electoral representando un cargo público electo. É unha vergoña que o seu partido permita iso e que veña aquí a dar leccións de moral a ninguén desta bancada. Este caladiño que gana máis estando caladiño neste aspecto, porque leccións de moral a este servidor e a calquer membro, o sea, compañero deste goberno municipal, ninguna. E o pasado tamén está para recoñecelo, pode pedir disculpas, pero estuvo arrestado domiciliariamente por facer pintadas e o pillaron por gamberro. Sí, jijiji, jajaja. No, é lamentable o seu. Ben, vamos a apoiar en canto Partido Socialista, señora Fernández, esta moción, pero o único
partido e sede local que se fixeron un scratch aquí en Pontarés foi o Partido Popular. Ao Partido Popular. E fai poucos meses. E de forma continua. Entón vostede que está vindo aquí a dar leccións? Aos únicos. O que lle fixeron scratches foi a diferentes membros do goberno do Partido Popular. Moitas grazas, señor Represas. Hernández. Ben, señor Represas, non foron os únicos que sufriron ataques, vostedes, porque a nosa sede sufriu un ataque por parte dun grupo ultra de dereitas, por exemplo. Ou no cemiterio municipal había dúas placas. Unha placa polos fusilados no franquismo e outra placa por aqueles que perderon a súa vida defendendo a nosa lingua e a nosa cultura. Dende o Partido Socialista, por escrito, presentamos ao Concello que se repuxeran, por favor, esas dúas placas. Esperemos, por favor, que se haga na maior brevidade posible, porque, ao final, é responsabilidade de todos os que temos un cargo público evitar e parar todas estas situacións. Dar as gracias por o apoio a todos os grupos e a ver se é verdade que pode reinar dentro da discrepancia, porque discrepamos políticamente, por suposto, en ideas. As políticas non son as mesmas e os vemos, debatimos aquí, non, ao longo desta noite. As políticas non son as mesmas, pero podemos discrepar, pero ao final somos persoas, somos veciños e veciñas, e por riba das crenzas estamos os seres humanos. Gracias. Muchas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Bouzo. Vai falar o gamberro. Mire, señor Francisco Jesús. Señor Francisco Jesús vai con vostede. Está escondendo a cabeza porque, en fin, é normal, a verdad que para esconder a cabeza. Estuvo usted arrestado en su domicilio porque es un gamberro, porque no sé qué pintó contra un compañero del Partido Socialista. Mire, eu sí, é certo que tiven que ir a declarar unha vez por facer manifestacións a favor dos servizos públicos. É certo. Tamén é certo que o volvería a facer. Tamén é certo que o volvería a facer. Non é certo que estivera nunca arrestado no meu domicilio. Pode comprobalo se quere, con algúns, bueno, ten con quen comprobalo, efectivamente, ten con quen comprobalo. Entón, mire, que fale vostede de scratch... espera, que está buscando a noticia, al final se equivocou. Que fale vostede de scratches, señor Francisco Jesús, quere que lembremos a quen dirixían vostedes dende a súa sede local na campaña das municipais do ano 2023? Quere que saquemos as fotos da súa candidata dándolle ordes a unha persoa para perseguir a unha candidata do Bloque Nacionalista Galego? Quere que os saquemos? Ou quere que falemos das xuntanzas que se mantiñan no Esportivo con persoas para que perseguisen a candidatas do Bloque Nacionalista Galego? Quere que saquemos todo iso? Agora non lle interesa levantar a cabeza, porque vostede realmente actuou miserablemente, salpicou querendo dicir que os demais facían scratches, que os demais atentaban contra non sei que. Miren, señores, é que vostedes están inmersos nesa política, porque vostedes o queren é confrontar. Só hai que ver como actúan a nivel municipal, só hai que ver as súas redes sociais. Calquer cousa que fagan, por moi simple que sexa, é culpa del BNG. Porque vostedes viven diso da confrontación, da lameira. Vostedes queren facer iso. Bulos, manipulación, mentiras, están cómodos aí. Bueno, pois sigan vostedes aí. A veciñanza dirá no seu momento si eso é o que queren. Si queren esa confrontación, a veciñanza valorará. Agora ben, ainda non nos dixo e remato como ou que opinaba vostede sobre os discursos de odio dun axente electoral seu en febreiro do 2024, co que vostede, ademais, sei que ten moi boa relación, e que opinaba desas publicacións miserables, machistas e groseiras, chamando a unha candidata do Bloque Nacionalista Galego a decir muérdete la almohada, métete debajo de la cama e demais lindezas que non vamos a reproducir aquí por respecto a esta corporación e por respecto a veciñanza. Polo tanto, non nos queira dar vostede a nos leccións de nada e díganos que fixo contra ese axente electoral, que fixeron na vida política, digo, na vida política, na vida personal fan o que lle dá gana, pero na vida política que fixeron meter a unha dirección do Partido Popular. Ese é o seu exemplo, señor Francisco Jesús e señores do Goberno.
sinceramente, si se refire a candidata polo Partido Popular que se chama Nava Castro, que se presentou no 23, pode retirar todo o que dixen, porque eu nunca dixen de perseguir a ninguén, e son das persoas máis tranquilas que poden atopar en calquera lugar. De feito, cando eu salgo deste pleno, hai moita xente que me dice que como non pido máis respeto por parte da oposición, non por parte dos meus compañeiros, señor Bouzou, e non terxiverse. E despois, se quere falar de trapos sucios, como está a facer, podemos ver o que dixeron os do Bloque Nacionalista Galego contra Paula Prado, ou eso non lo sacamos? No, era de meter unha bomba, non se acorda? Sí, pois por iso, eu creo que exemplos non deben dar, e aquí o que estamos é precisamente a pedir que algo contradictorio co que están a manifestar verbalmente, o que están a pedir aquí nesta moción, e que parece que están todos de acordo, verbalmente están a decir totalmente o contrario, porque están incitando ao odio, están incitando a alteración, e o máximo que se podía facer aquí, polo menos con esta moción, é todos tratar de, por unanimidade, votar a favor e de non atacar políticamente as sedes políticas, os grupos políticos e un respeto. Porque, efectivamente, toda a xente está cansada da política rastreira e da falta de respeto. Pola miña parte, vamos a pasar a votación desta moción. Votos a favor. Pasamos á seguinte moción, que é a moción presentada polo Grupo Municipal do BNG relativa á necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. A imos a unir con a 25, a moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular, que é exactamente o mismo para eliminar a violencia contra as mulleres. Ten a palabra a señora Fernández. Quen a defende? Señora Armida. Boa noite. Sendo esta a miña primeira intervención neste órgano, gustaríame dar as grazas a todos pola acollida e decir que, a pesar dos insultos, dos malos xestos que estou observando, das faltas de respeto por parte da bancada da oposición, decir que a toda a corporación que metedes a vosa inteira disposición para todo aquilo que sexa construir en positivo, xerar sociedade e defender os intereses e os dereitos da veciñanza. Dito isto, vou a pasar a expor a nosa moción, que tiña que haberse exposto no anterior pleno, con motivo do 25N, pero, como suspendeu o pleno a presidencia, tratámola hoxe. En todo caso, é un tema de total actualidade. Neste 2025 cumpríronse 18 anos da Lei Galega contra a Violencia de Xénero, aprobada no 2007 despois dun intenso traballo de escoita social. Esta lei contempla a violencia contra as mulleres en todas as súas dimensións, ampliando o seu recoñecemento máis aló do ámbito da parella e deseñando medidas integrais de sensibilización, prevención, protección e apoio ás mulleres que a sofren. Desde entón, grazas á presión da mobilización feminista e aos esforzos dos distintos colectivos, tamén do nacionalismo galego, houve distintas melloras e puxéronse en marcha recursos importantes. Porén, non é suficiente e o sistema de loita contra a violencia machista en Galiza sofre a desidia da Xunta no desenvolvemento do marco legal debido aos recortes aplicados aos servizos públicos. Aspectos recollidos nesta lei, como garantir a atención psicolóxica na atención primaria, non son hoxe unha realidade nunha sanidade pública en crise. As axudas económicas son aínda menores que as aprobadas fai 2 décadas, a pesar do medre da carestía de vida. Non existe unha axuda periódica que inclúa as vítimas de violencia sexual. Non se garante a formación especializada dos profesionais que traballan na cadea de atención á violencia machista. O ámbito judicial segue arrastrando unha enorme revictimización. Falta financiamento e persoal no CIN. E en ámbitos estratégicos, como o ensino, non hai un verdadeiro plan afectivo sexual.
Isto sin contar, claro, os mecanismos de control ideolóxicos impostos que restan espazo ás iniciativas feministas de promoción de igualdade de oportunidades. No verán do 2025 coñecemos un informe demoledor do Consello de Contas no que se avaliaban as políticas públicas da Xunta en materia de violencia de xénero. A pesar da importancia deste campo, a Xunta só destina á prevención un 3% dos recursos. A privatización, precarización e carencia de servicios son un obstáculo na loita contra a violencia machista. Nun contexto de avance da normalización de posicións negacionistas, que coincide coa defensa unilateral do valerado dos servizos públicos, urxe unha resposta que aposte por máis feminismo, máis recursos e máis servizos públicos. No 2024, 48 mulleres foron asesinadas en España, 5 en Galiza. Hoxe hai máis de 6.000 casos activos de Biogen, e no que vai de ano houve varios feminicidios e intentos de feminicidios en Galiza. A violencia machista é unha realidade incuestionable, constitúe un problema estructural e é o principal problema de vida das mulleres. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego de Pontareas propón á Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Que a Corporación Municipal do Concello de Pontareas reafirme o seu compromiso co reforzo dos servizos públicos e o aumento dos recursos no sistema de protección ás vítimas. Instar a Xunta de Galiza a, primeiro, atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas e pautar incremento de persoal, incrementos orzamentarios destinados á prevención e sensibilización, así como un plan estratégico específico da loita contra a violencia machista. 2. Incrementar a súa contribución para os centros de información á muller. Impulsar a fixación de rateos mínimos e favorecer a estabilización de todo o persoal, cando menos do mínimo indispensable para a acreditación dos CIM. E, por último, reinternalizar no servicio público os centros de crises 24 horas para atención á violencia sexual, incluindo as mulleres menores de 15 anos, que ata agora non están incluídas, e por en marcha unha axuda periódica específica para vítimas de violencia sexual. De momento nada máis, grazas. Moitas gracias, señora Armida. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, pois concordamos coa moción que trae o Bloque Nacionalista Galego, pois este outro tema no que todas as forzas políticas debemos camiñar da man para erradicar a violencia de xénero. Queda moito por facer, creo que entre todos é posible. Non debemos apoiar, nin alentar, nin dar o máis mínimo impulso a todos aqueles que pretenden minusvalorar ou facer inexistente a violencia de xénero, porque realmente é unha lacra da nosa sociedade que nos mata, que acaba con nós. Polo tanto, sí que pido que neste tema, pois, entre todos, sexamos capaces de apoiarnos e de camiñar xuntos para traballar na eliminación da violencia contra as mulleres. Gracias. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra a señora Plana. Nosotros estamos en contra de esta moción porque no estamos de acuerdo con la desidia del PP, porque no es que se hayan reducido recursos, habrá que incrementarlos, pero no se han reducido recursos. De hecho, se han incrementado este año hasta 53 millones de euros. Se impoñen medidas de control ideolóxico nos centros educativos por parte do PP, tampouco estamos de acordo. Cos centros de acollida das vítimas, os centros de crisis de 24 horas privatizados, pues están externalizados, e que estén privatizados, según din ustedes, que parece que lles teñen manía a empresa privada, pues resulta que eso non equivale a que sean precarios ni que haya carencia dos servicios, e que a normalización das posicións negacionistas tampouco estamos de acordo. A nosa idea de traballar é traballar desde a base, coa prevención, con sensibilización, con formación, con identificación de vítimas, identificación de agresores e acompañamento das vítimas. Nada máis. Moitas gracias, señora Plana. Ten a palabra a señora Hermida.
A verdade é que levo pouco en política, pero nunca me deixa de sorprender que estén vostedes en desacordo con isto. Pero bueno, aquí o que estamos a falar é de tipos de política. Ou unha política que priorice os intereses dun poucos e que se adique a construir edificios baleiros, ou unha política que poña no centro as persoas e a súa saúde. Dende o BNG apostamos firmemente por políticas igualitarias que melloren o benestar da nosa xente. Nesta segunda intervención quero centrarme no eido local, porque dixo vostede nunha intervención anterior que tenemos que saber onde estamos, entón estamos facendo aquí política local. Vou explicar un pouquiño como funciona aquí os centros de atención a vítimas. O Concello de Pontareas conta cun centro de información á muller que, como saberá, é un recurso de intervención global que propón asesoramento xurídico, atención psicolóxica, orientación sociolaboral e calquera outra encaminhada atención das mulleres da comarca que así o demanden. Diríxome a vostede, señora Planas, non me está prestando moita atención, pero bueno, porque vale, non, é que como cando falamos nunca nos prestan atención, bueno, pois agradezo que me preste para que despois me dé unha resposta, grazas. Moi ben. Diríxome a vostede, como lle decía, como responsable do servizo para que me clarexe algunhas cuestións. Verá, na páxina do Concello, puxeron vostedes con motivo do 25N, que o CIN realizou durante o pasado ano 421 atencións integrais a vítimas de violencia de xénero. Dende o BNG lle preguntamos como é posible que se levaran a cabo as devanditas atencións se este Concello levaba case ano e medio sen psicóloga no CIN. Quen realizaba entón as devanditas intervencións? Como é posible que un servicio como este que presta atención ás vítimas estivese sen esta profesional? A onde podían acoller, si, ahora me explicará, pero deixeme acabar, por favor. A onde poden acudir as mulleres da nosa comarca cando precisan de atención psicolóxica? Aos Sergas, con listas de agarda de en torno a 10 meses. Vostede dixo na súa intervención do 25N, no pasado pleno, que quería prestar especial atención ás mulleres de colectivos vulnerables. Pero isto non é unha realidade neste Concello. A realidade é que saúde mental das nosas veciñas importalles a vostedes ben pouco. Pode ir rematando. Repito, é que na outra vez, cando íbamos a expor isto conxuntamente, dixo que nos iba a dar máis tempo, así que se me permite rematar a intervención. Cando falamos da moción do 25N, dixo que íbamos a ter un poquinho máis de tempo. Ben, bueno, pois repito a pregunta. Que tipo de atención psicolóxica recibiron as mulleres vítimas? Despois ten o turno de peche, de un minuto. Pero non me vai a dar tempo, porque dixo que vostede que nos iba a dar máis tempo, non pasa nada. Que resumo. Moi ben, resumo, non se preocupen. Señora Fernández. Bueno, o manifestado, creo que a violencia de xénero solo é posible erradicala mediante partidas orzamentarias. Se non temos orzamento para invertir en violencia de xénero, non imos acabar con el, non imos erradicar con isto. O Partido Socialista sempre vai a estar a favor das iniciativas que se presenten para tomar medidas que favorezan as mulleres. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra a señora Plana. Muchísimas gracias por la explicación de cómo se encuentra y cómo funciona el Centro de Información a la Mujer y los centros sociales. Me pregunto, bueno, a lo mejor se olvidó de describirme cómo estaban los centros cuando llegamos en el 2023. No me refería a eso, me refería a lo mejor a que se estuviesen cayendo. Tienen atención psicológica, tenemos contratado un psicólogo para atender a estas mujeres que lo necesitan por horas, las horas que necesiten, aparte del trabajador social, el agente de igualdad y el programa de Quiero Temas. Por otra parte, respecto al plan de prevención de la violencia contra la mujer, insisto, este año queremos dedicar el año en general al colectivo femenino del Concello. Entonces abordaremos el tema desde la campaña que hemos presentado con motivo del 25N, con grupos de trabajo, con mujeres de cara al 8M y con grupos de trabajo en la mesa sociosanitaria para abordar la formación en los centros educativos y en otros colectivos. Sí que le sugerimos a la Xunta de Galicia
que desenvolva un plan para abordar la violencia de género contra mujeres con discapacidade, que está, bueno, un tema yo creo que hay que reforzarlo, y a nivel estatal, pues mejorar el sistema de seguimiento de las víctimas de violencia de género y depurar responsabilidades por el fallo del sistema de pulseras antimaltrato. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Plana. Para el turno de peche ten a palabra. Mire, non me respondeu a pregunta. Eu lle preguntaba en todo ese período, porque vostedes só fixeron un contrato de obra menor por valor de 8.000 euros para unha profesional externalizada, un psicólogo, psicóloga descoñezo, que non atenderá máis de 10 horas semanais en outubro. Pero estamos falando dun ano e pico que estivo este Concello sen psicóloga, cando vostedes o único que fixeron foi facer chamamento dunha lista da Garda, ninguén aceptou e deixaron morrer o conto. Sin embargo, vostede nun pleno fai un ano dixo non, é que non hai psicólogas que cumplan os requisitos que establece o decreto CIN. Mire, estas son psicólogas que cumplen os requisitos que establece o decreto CIN no mesmo momento no que vostede teria que haber feito chamamento de cobertura desa praza. Entón, non me diga que había psicóloga durante todo ese período que fixeron vostedes unha exposición moi bonita. Bueno, en todo caso, repito, insto ya que no seu peche me diga como se atenderon, cal foi a atención psicolóxica durante ese ano e medio das mulleres da nosa comarca. Porque verá, cando unha muller vítima se decide a pedir axuda, faino cunha mochila cargada de ansiedade, de culpa, de vergoña, de inseguridade e de moito medo. Moito medo ás consecuencias do abandono do seu maltratador. E a nos obriga como representantes públicos a implementar políticas precisas para darlle acollemento de xeito inmediato e integral e acompañalas nun proceso doloroso. É difícil moitas veces na que incluso corre perigo a súa propia vida. Se nos actuamos neglixentemente ou miramos cara a outro lado, o que estamos facendo é exercer maltrato institucional. E a violencia institucional xoga ca saúde das persoas. Por iso, dende o BNG, lle pedimos respeto ás vítimas e seguiremos loitando por máis feminismo, máis orzamentos e máis servizos públicos. Grazas. Grazas. Pasamos á votación. Votos a favor da moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Abstencións. Votos en contra. Pasamos á votación da moción presentada polo Grupo do Partido Popular. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Pasamos á seguinte moción presentada polo Grupo do BNG para a creación dunha mesa de traballo co fin de concretar as actuacións a realizar cos fondos obtidos pola venda de terreos na parroquia de Anguares. Ten a palabra a señora Fernández. Grazas. Ben, a aprobación do Plan Xeral de Ordenación Municipal en decembro do ano 2021 supuso abrir unha porta ás oportunidades para Pontareas, permitindo a creación de novos equipamentos e tamén pondo fin a presuicios económicos para as veciñas e veciños. Tras esta aprobación do plan urbanístico e unha vez tamén aprobado o proxecto de equidistribución, o Concello obtivo unha parcela en Anguares de solo urbanizable, que estaba incluído no Pesón de Pontareas. Isto forma parte da obriga legal que teñen os promotores de ceder ao Concello un 10% do valor urbanizable dos terreos. A parcela, situada nas Searas, na contorna do centro comercial Eroski, conta cunha superficie superior aos 1.700 metros e o goberno local decidiu vendela a través dunha posa para obter ingresos, a que non considera prioritario realizar ningunha actuación nesta parroquia. A través da venda, o Concello de Pontareas ingresou ni máis ni menos que 238.268,65 euros. Os ingresos obtidos deben destinarse ao patrimonio municipal do solo e a políticas municipais relacionadas con actuacións públicas de interese social, dotacións públicas, conservación e mellora do medio ambiente rural e do patrimonio cultural construído. Na parroquia de Anguares existen numerosas necesidades que se asustan a estes criterios. Xa foron trasladadas, como deben saber, ao Concello pola propia veciñanza a través da súa asociación veciñal. Trátase, entre outras, da mellora de infraestructuras e servicios municipais ou da posta en valor do patrimonio cultural construído.
Ademais, cos ingresos obtidos tamén se poden desenvolver actuacións de interese social, como é a mellora do centro cultural ou a ampliación dos terreos para aumentar o espacio desta infraestructura que son tan necesarios. Así que todo isto sería en cumprimento do compromiso adoptado coa veciñanza no seu momento. Polo tanto, dende o BNG o que solicitamos é que se escoite a veciñanza, que se atendan as súas peticións, que se reinvirta esta cantidade que é bastante importante nas necesidades que esa propia parroquia onde estaba ese terreo, que para as necesidades, para cubrir as necesidades, sobre todo no espacio da contorna do centro cultural. Queremos crear unha mesa de traballo participativa onde estea representada toda a corporación municipal e os colectivos sociais de Anguares, nomeadamente esta asociación veciñal, co fin de concretar as actuacións ás que destinar na parroquia estes 238.000 euros ingresados pola venda desa parcela municipal situada nas Searas e garantindo, por suposto, a participación cidadán no proceso de decisión. De momento nada máis, gracias. Moitas grazas, señora Fernández. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Sí, boa noite, nada. Moi brevemente, nós por a nosa parte estamos de acordo co plantexado polo Bloque Nacionalista Galego, que acho que non sei se xa chegamos tarde, porque creo que o Goberno Municipal, se non recordo mal, xa nun pleno había traído algunha modificación que facía referencia a este diñeiro da esta venta, se non teño mal entendido. Agora o Goberno terá a capacidade de aclaralo. Se non é así, ainda é posible destinar este diñeiro a esta mesa para buscar esas actuacións acordadas coa veciñanza, en este caso de Anguares, pois nós nos sumamos a esa petición. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández. Sí, nada, simplemente dicir que isto é totalmente extemporáneo, porque, entre outras cousas, iban os ingresos do orzamento do 2025. E aí vostedes puderon facer alegacións que non se fixeron. Iso agora xa está máis que gastado. E dígolles, por exemplo, en que na adquisición dos terreos do novo centro de saúde, arranxo de fontes no plan especial de Xinzo, na área Resurbe, en proxecto para o terceiro módulo das Prodico, proxecto da Senda do Tea, proxecto da restauración da Ponte dos Remedios, proxecto da nova escola infantil, danos de temporal en diversos ámbitos, 30.000 euros, proxecto de camiños municipais, estudios xeotécnicos de algunhas obras, modificación de outro proxecto, obra do Centro Cultural de Anguares, 8.000 euros, arranxo de outra fonte, limpeza dun manantial, obra do Centro Cultural de Bogarín, proxecto do POM 2030, accións de transformación urbana, arranxo de outra fonte, arranxos na Freixa, honorarios do plan parcial da Lomba. Bueno, é dicir, están invertidos e máis que invertidos e ben invertidos. Entón, cando queiran facer este tipo de aportacións, tíñense que lembrar antes, porque ao mellor, por suposto que podemos incluir accións que vostedes consideren, pero agora mesmo, como xa ven, están máis que executado. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, unha vez máis, se pon de manifesto que non se escoita aos veciños, que non se atenden as súas peticións, porque acaba de relatar toda a serie de gastos que se produciron con casi 240.000 euros e que só repercutiu na parroquia de Anguares, que era onde estaba esa bolsa de terreo desenvolvida, e en 8.000 euros. E o mellor se queda tan ancha e lles parece a vostedes tan ben. Bueno, eu lle pregunto, señora Fernández, se lle comunicou á veciñanza esta información? Porque sí que estaba, non era extemporánea a súa petición, verdad? A súa petición estaba presentada en forma de plazo e falada con vostedes. O sea que, que explicacións lle deron? Lle deron algunha explicación do que se iba a facer con eses cartos? E por que o comprometeron esas cantidades en outras cuestións que nada tiñan que ver coa súa parroquia e coas necesidades que a veciñanza tiña?
Polo tanto, vostedes están dicindo que non consideraron prioritario as demandas que tiña a veciñanza. Non sei, algo deberán decir sobre eso. Falaron vostedes, a raíz de ter gastado todos eses cartos, en outras cuestións falaron coa Asociación de Veciñal de Anguares para explicarllo, para informarlles e para, bueno, non sei, algunha explicación penso que terían que dar, non? Moitas gracias. Señora Fernández. Señora Fernández. Sí. A min personalmente non me chegou ninguna petición de Asociación de Veciños de Anguares. Cando falamos de darlle audiencia a escoitar os veciños, vostedes escoitaron os veciños cando recortaron 8.000 parcelas no rural co plan xeral, que ahora son rústicas e que puideron facer unha exposición pública que non fixeron, fixeron alegacións aos veciños que vostedes as desestimaron sen nin siquiera contestarlles, e pensan que teñen o terreno en solo edificable e o teñen rústico. Entón vostedes non están para dar leccións a ninguén. Sinto moito que yo teña que dicir, pero é a realidade. Moitas grazas, señora Fernández. Turno de peche. Lle pode preguntar ao seu compañeiro de bancada, o señor Juan Carlos González Carrera, que lle contestou o xulgado a unha denuncia que puso el sobre o plan xeral. E lle contestou precisamente a iso, que foi asunta e deixou claro o tribunal que foi asunta a que fixo que se rectificara esa cuestión, que non foi cousa do goberno en cuestión. O goberno que fixo foi tramitar, creo que estou pechando, non? Vale, sí, clarísimamente. Señora Fernández, non mintan, porque cada vez que abren a boca están mentindo sobre ese tema. E o goberno en ese momento fixo todo o que tiña que facer para poder aprobar, para sacar adiante o pexón. E foron indicacións claras de que había que recortar e por donde, e en que lugar. De todas as maneiras, señora Fernández, para respostar primeiro, estaba co turno de peche do que estabas preguntando sobre Anguares, non? Pero bueno, aquí como cada quen fala do que queire do tema, sin ter en conta a orde do día, non diga iso, porque precisamente o recorte do rural foi unha decisión vosa. Sí, unha decisión, unha decisión vosa de vostedes. Si quixeran, podían aquí no casco urbán, en detrimento, en favor do rural, quitarlle aquí ao casco urbán e manter o rural. Pero vostedes libremente e con a competencia que ten o Concello accederon a recortar no rural e manter o... Non estou mentindo. Pasamos a votación. Votos a favor da moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Votos en contra. Pasamos a actividade de control da acción de conta dos decretos ditados no período comprendido do 21 de xullo a 14 de agosto de 2025, do 15 de agosto ao 12 de setembro de 2025, do 13 de setembro e o 14 de outubro, do 15 de outubro e o 14 de novembro e o 15 de novembro ao 15 de decembro. Como xa pasamos das 12 da noite, pois sí que me gustaría desexarlles a todos vostedes pois unha feliz despeida de ano, un bo comenzo. Espero que no seguinte pleno pois sexamos pois máis considerados entre todos e máis respetuosos e comenzar ben o ano. Moitísimas grazas a todos e feliz ano.